Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. Buenos días, que tal estades? Sí, Carlita, vamos pa o Rainbow. Se está Gustavo, entra no Discord. Hola, escoitadesme? Liciano. Sí. Aí está. Que tal estades? Ben. Espera, que teño todo isto xo de merda. Vamos organizar aquí. Teño esta unha cadena de bicicleta, Iba che dicir que Aquí dudo me moito que está tiveras limpa. merda. A ver, vou Buah, está Hostia. empaquetada. no poñer... Que dixeches? Que está empaquetada? Sí, claro. Non abrín, teño que cambiarlle as cadenas ás dúas bicicletas. Feliz ano, Anxo. Voulle preguntar a Anxo si vicia. Esta luz baixa? Sí, tamén é verdad. Teño moita luz. Obviamente merce a este xogo polo que sea non? Non creo. Estás respirando ao micro. No, no. Miña nai Carlita, Ai, pareces perdón. un huracán, carallo. Hostia, pois se teño lejos, Cousa Non rara. sei, pero xa outro día, cada vez que respiras Sí, por xa. nariz, madre de Dios. Vale, pois invito vos. Pois non se debería de oír tan Ah. alto, pero bueno. Entón non ven Brais, nin... No, nada? no, hoxe non hai nadie. Tanto dos de festa. Oh. De resaca, máis ben. A mí non me deu pa tanto. Pero bueno, eso, si tes que marchar ou algo, imos despois po ARC. No, eu hoxe en principio non teño que ir a ningún lado. Vale, perfecto. Invítalo ti, Carlita. Cojonudo. Sí, vou. Que tal, Anxo 13? Feliz Estás ano. xa dentro, Gustavo. Estás dentro xa? Sí, vale. Sí, sí. Que rápido. No, é que estaba xogando xa. Claro, como a mí non me sale desde a Play. Pois invitautas. Vas mirar as tarjetas de fondo que teño, vanche molar que flipas. Sí, os de gatitos, xa me mandaron. Ai, que cabrona que a tes. Non me tamén. deu tempo a pillalo. Como? Onde está esa tarxeta? No, xa non Ti está. tampouco a pillache? No. Foi onte, Era a de regalaron gatitos. onte. Pero de gatitos que me gusta. Joder. Non sei, Xa mirarás ahora. pero eran gatitos. Vale, Eu pois tamén a tá. quería. Oye. E Anxo non ven tampouco, entón. Bueno, No,
Non me respondeu a xente, hoxe estaba cansada. Saliron onte de festa, eu ás 12 estaba na camiña Que dormindo. se jodan, hostia. Bueno, Eu as 12 non, pero... Costoume moito dormir. Costoume moito dormir hoxe, pero estaba na camiña. Ás 12 estaba na cama. 12:05 despois das campanadas. Camanta hasta aquí, amigo. Que nin Dios. Oh, frío Joder, facía, tan pronto, chaval. amigo. Estás de coña? Por que estou de coña? Polo Rainbow. O primeiro stream de ano é de Rainbow. É que está Gustavo. Vente, Iria, ven a xogar. Si, Iria. Iria creo que non vai tocar o Rainbow polo que sea. Vamos, ni aunque lle des cartos na man. Gracias, Iago, por ese Prime. Moitísimas gracias. Que tocou Guilla? Vale. Iago Costa 8. Delle moitas oportunidades ao Rainbow. Rendínme xa. Iria, pero podes darlle a outra. Pénsalo así. Eu propuxen stream de Animal Crossing con Carlita e Iria e dixéronme que non. A ver, é que se non que ímos facer pescar peixes, durante unha hora. Obviamente, é o máis divertido. Nin de coña, no. Buenas, Lucas. Vale, gracias. A min estrésame pescar. Outra Entre que opción- sempre vou correndo... Que estive Mira, valorando e comprar mira, o Mario Davis. Kart 8. Que dime, Gustavo? Mira ao fondo dos gatitos. Pasa que Xa, só se vale. miran dous. Non Teñen un feixe deles. Non é o que Non é o decía eu. chulo. Non é o No. que decía eu. O que decía eu son gatitos de verdad. O sea, dous gatos. Ah, Sí. no. Claro, o de Animal Crossing está Solo moi... O sea, hai que pescar, planearlo. un stream de chill, así de 2026, inicio de ano, Animal Crossing, relax. Puf. A ver, se tanto te apetece... No, ahora xa nada. Pero... Home, xa, por eso. Ai, a mí non me importa, No, non me apetece. Teño que poñer a Switch e todo, un puto Cristo ahora mesmo. Bueno, eu se compras o Mario Kart, pido. Que total... Ainda non, pero Ese tamén está pode ser guapo. unha opción para o futuro. Mario Kart 8, xa que me pasei o World. David, ves a línea. Dime conta ahora. Ei, que pasou? Que fixen? Aí está, vale. Joder, non Que sono sei. tan triste. Ahora. Que fixen? Ai, os chalecos, tíos. Si, estaría ben. É que desativei a Joder. cámara en vez de... Va. Son gilipollas, pensei que tiña outro... Merda, falta unha flor de espino, non a puxe. Si, gracias, porque este burato... Sí. É que non tiña granadas, mi Jacinto. Ruxearon o que? Ese é Amaru. Foi Amaru. Está dentro. Eu ni non escuitei. A IQ. Mima! Pero que? Pero esta xente... Son 4. Ahora que silencio, porfa. Uh -huh. Me va a matar, pero bueno. Tiñas aquí unha. Sí. Aquí á izquierda. Eso. Aí. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Moveron un dron aí, non? Carlos? No, tío. Tiñe que estar aí metido. Mission failed. Digo All eu. friendlies were eliminated. Ainda por riba, mira como che metou. Fixo che silueta, amigo. Volvemos a pillar aí. Pero vetamos a Maru, por favor. No. Blackbird. Amaru No. si entra... Sí, Blackbird. Bueno. Teño pilete do baño cheo de purpurinas. Mesas colorines, lo. E logo? Iria que fixeches. Puxo si brilli. Rompeu unha paleta de sombras, fijo. Ou algo así. Non sei se levar o este ou levar a que pongas conas. Eu non fun. Ui.
Está todo Dios na cama. Todo Dios. Dios, Home. mala raza. Está todo Dios agotado. Veña, vou subir unha historia de que estuve en stream. Non o iba a facer, pero se están todo Dios na cama, mellor o se esconde ver stream. Xa che digo. Pode ser. Porque seguro que tanto tiramos co móvil. Por onde entrou antes a Maru, sabes, Davis? Si, voulle poñer un tempo. Vale, pois cando poñes, márcamo e vou. Tirei o móvil. Ah, vale, perfecto. Pon os escudos, Gustavo. Os chalecos, sí. Joder. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Aí está un escáner, bueno, que me detecte. 10 seconds remaining. Aquí vai. Down to 5 seconds. Que foi por o pasillo ese, non? Op 4 has located a bomb. Be ready for Vas jugar a hostile. las Riders, ao mellor máis tarde, non sei, depende. Que non ten chaleco. Os guiris, seguramente. Un back. Pola arma. No, pola arma. Carallo, amigo, quen ten Q ten medo, Eu tamén teño Q. E medo, Pero teño máis puntería. flor de espina activada. E tú cepo. No, no sé por non foi. Non, non. Pois entón xa sei onde está. Tuvo desde vida. Buena. Buah. Pechei o cu e todo, Son o blanco de Deimos. Onde está? Está dentro de punto, no. No, estou eu en punto. Flor de espina, ahora sí que ten que ser un cepo, Sí, Pois no cepo non... non caeu. Yo. Carlita, non me pases por diante, cabrona. ¡Ne! Pero está aí. Op 4 Boa, last Gustavo. standing. Boa. Dinlle. Friendly, last operator Donde standing. está? Entrando ahora na porta de punto que estaba eu. Dereita. Buah, Boa, Davis. Menos mal que estaba pirolado o outro, mira eso. Sí, sí, fuches de espalda, mira, mira. E non te matou. Cuidado, Misma, A que verdade é susto. que tuve, fun pa a cama, eran as 10:30, estou normal, a verdade, cenei, tuvo a contos que a rapaz e mimir que hoxe toca traballar. Ah, A bueno. ver, vou poñer... Historia. Vetámoslle... Quen lle queres vetar? Va, veña. Leímos mismamente. Vaca, por si non fai Sí. nada tampouco. Enlace, aí está. Ahora que imos abaixo. Ahora quitaronme Frost, non? Ah, no. Sí. No. Ah, no. Pois mellor. Frost foi un dos operadores que máis utilicei na miña vida. Joder. Houve unha temporada que usaba Eu pensei que sería sempre. cabeira. Non, Bueno, pode ser, ahora sí. Pero Frost... Mira o que dixo Iria, Davis. O que me dixeches antes. David, se tens que facer xogos das palabras dos vídeos de TikTok que te trabas. Sí, teño que facer. Pero ao mellor se non fago un stream, ou sí, fago un stream. Ou fago en... Non sei. Se me trabo eu.
Ojito. Protect the bombs. Envenenaste. Tiri, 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 tiri. Los chalecos. Hai que reforzar esta, poño un reforzo. E marzo que teño que conectar máis. Vou. Op 4 has located a bomb. Gracias, Shadow Moses, por ese Prime. Ah, no, suscripción. Feliz año. Moitísimas gracias. Sí, sub. Gustavo, aí non se conecta, non se reforza. Jodeches eso, Me cajo. Bueno, sinto. Non se reforza toda. Na esquina conéctase. Na esquina con Nesta esquina. Sí. Vale. Para os siguientes a 6. ¡Hija de puta! Onde, David? Nas Abaixo. ventanas de abaixo, sí. Feliz ano, Sí. Shadow Moses. Pues sigo que historia. Ala, a deitarse, amigo. Epa. Poñolle música. Que foi iso? Se nota que veño de practicar os Me tiros, deu. amigo. Está aquí os sedas, Bo, mataronme desde a porta esta. Vale, de escaleira, que estamos. meu. Sí. Escaleiras. Friendly, last operator standing. Apunta ben este. Móvese ben, móvese ben. Mission Que tal, failed. Isma? All friendlies have been neutralized. Hola, Isma. Bos días. Outro máis que seguro que te ha tirado na cama. Seguramente, hoxe todo Dios, é o día da cama. Que... Ves, se dormiredes como a min ou forades pa a cama ás 9, ás 12, digo. Bueno. Ah, vale, iba a te dicir. Saltas as uvas, saltas todo. Ela non, cabeira. Mima. Mima, andades a Non sei pirolado. quen lle deu a ela. Eu non botei a nadie, así que... Eu tampouco. Algún de vos tuvo que vetar, que eran 4 votos. No, eu no. Habían 3 en ela. O tío Pois Carlita. eu se chico que eu non lle din. Pois foi Carlita. Pois non sei, eu non lle digo. Creo. A non ser que este borracha eu. Unha finca, vega aí. Ahora que levo Non este. sei. Veña, tirando millas. Pois eu vaca, ala. Millas non son os do Ah. Animal Crossing. O qué? Millas, Os sí. Millas. É día de comer e dormir. Non sei, non me vai o enlace de Instagram, probade aí se pode, Siri. A ver, no, sí que me vai, sí que me vai. tamén. Nada, sí que me vai. Tarda. Tamén quero ver Pero que puxeches, home. Interesa. Eu dormín de 11 a 3, estou perfecto, non desespojo. Bueno. Se non saríderades, e fixerades como a min, Need to use your drone Eddie to Ormando. locate a bomb. que aquí estou eu, preparado e listo para xogar ao Rainbow. Este mapa, a verdad que non xoguei moito, né? Están arriba? Sí, están claro. arriba. Drone has located a bomb. Encontraos. E isto aquí nesta esquina? Hai un aí. 10 seconds to insertion. Buah, pois ese aí igual me jode, 5 Eu seconds. estaba para ir correr perfectamente, sinto moito pelos que teñen resaca e non se poden mover. Carlita burra, di Bomb Brais. location and defuse it. Brais. Cala que eu polo menos estou xogando, Brais. Ala, Pa cabrai. o que dixo, Home, chamame burra. No. Como que Brais? Non foi Brais, foi Roberto, ver. Toleaches. Cuantas... Me cago en Dios! Bro, pero non o dijas, parvo. É a cuenta secundaria de Brais, Sara, bótate fora por discutir. Ala. The diffuser is no longer in your possession. Rapel aquí. The diffuser has been recovered. Mataron vos. You must recover
for the Meu, diffuser. estaba entrando no Discord e me matou. Mataron a Carlita pola miña culpa. Sí, mira como me agachei. Non, tío. The diffuser has been secured. Que se siente, Madre que te Carlita? pariu. Friendly, last operator. Mal. Moi mal, a verdad. Aparte escoitei, en plan, dándolle ao círculo todo o rato para salir. A merda da cabeira non a escoitei chegar. É que se a merda tenas que cheirala no hospital. Ah, tamén é verdade. No, me... Bueno, hai merda que non cheira, non sei como fan. Non sei que comen. Comer Rosas. flores. Non creo eu que... Dijo. Non creo que si comas rosas non che cheira a merda. Solo lechuga. No, Cheira, se, come, cheira, pero- se comes solo lechuga cheira peor, Joder, que asco. Sería fermentado. Agora sí que botei cabeira. Va, polo que sea. Pois vou botar Valkyria. Ala, por va contraria. Pois bótate fora. Meu, no, de... Non aprende. É que súbese. Hai que baixala da pola. Que vas levar? Din. Vou levar el fin cantón eu. No, empeza o ano genial, Isma. Genital. É que non Sí, aprendes. xusto. Non aprendes, Carlita. Gustavo, vou te botar, Como, Bótame. como botes a Gustavo, ainda que... Chapo stream se fai falta. Ai. Escuita, Non Escuita o que podes. acabas de... Creo que non tes permisos para votar a nadie neste... Creo que sí, pero non sei. Ti fai, no? Tampouco vou probar. Vale. Sí, ti fai, no? A ver se non me matan nada máis empezar a ronda, outra vez. Os que sodes de Boiro e cercanías. Un apuntarse a un fútbol gaélico. Como? Boa, a min que un día me apuntaron a un apuntarse? fútbol gaélico, pero eu son dos jabalíes que si vou a todo, ainda que teña que romper as pernas. Home, Eu son de Boiro, pero non sei xogar ao fútbol, pero... Pero é fútbol gaélico. Como... Parva. Da igual, sigo sen saber xogar. Ganaron eles a última, non? Tan abaixo ou arriba, xa non sei. un 3. Un día rompín a silla escodrón. Mira, podes romper a silla escodrón. O dron que está moi duro. Hai un lese. Uah. Your drone has found a bomb. Ah, sí que están arriba. É verdad que está abaixo. Sí, sí. E así como chegues arriba, xa che van pegar un tiro. 5 seconds to go. Non sei desde Xa onde tamén é te verdad, pegaron Isma. un zapatazo. You found a bomb. Make your way to its Xa se location. matan entre eles. Bueno, que se maten entre Por eles. abaixo. Vou ir por abaixo con calma. Eu non. Xa estou arriba. Vou ir por onde estás indo ti, porque complicouseme. Jódete. No, disparei yo a Libby. O chute. Carlita, se podes plan... Drop the diffuser. Merda, no. Veume un tipo agachado. A Libia, exactamente. Está na habitación onde creo que é. One op 4 remaining. Boísima. Que non topo as escaleras. Necesito Ah, que... Saber onde Vou está o mirar que queda. cámaras. Aquí, Vale. onde Sedas está campeando. Come una. Op 4 neutralized. Vamos. Mission successful.
Non sei, como tú ven de No, vacacións qué non me justo. enterei de nada. Que tal, Anita? Estamos... Ben, a verdade. Eu non estaba xogando cando estaban hackeando. Tranquilidade hoxe, día tranquilo. Fulana. Mañán subo o vídeo, de vídeo dos que vos vai molar, penso. Así que estades atentos. Capcan. Ui, ui, ui. Veña, sí. Mismamente. Día de churros. Ai, non comín churros. Que ruína. É que están moi caros. Bueno, non te Os arruinas por churros un en churro. sí, non. O sea, os churros non é tan caros. Os churros con chocolate, sí. Mm, Non o dixen ben. Anita, é o 12 de enero. O meu cumple o 12 de enero. Bueno, en 11 días, exactamente. Pasa a comer uns A churros. mí non me convence moito os churros. O sea, como de todo, porque son un jabalí, e se os teño que comer comos, pero non é algo que me diga... Que diga eu, va, cúndeme churros, eu vou comprar churros. Fritanga. A ver, xa. Pero con chocolate é verdad que entra bastante ben. Eu teño ganas de comer roscón de Reyes. Sin E máis. canta. Miau, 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 miau. Puto roscón de Reyes unha vez casi rompe un dente, que a mí canós esa que mete no medio. Coa Canós, fava. ca fava, será. Canós. Cago en Dios, po puto roscón de merda, tío. Vos que preferides? Roscón con nata ou sin nata? Eu sin nata, a nata está Eu sobrevalorada. sin nata. A nata Eu está con nata, sobrevalorada. tío. A nata é, pois que non saben comer, Pero dalle- metenlle nata para que todo lle sepa nata e comela para dentro. E a nata é unha puta merda. Vale, pois a Cuidado mí que me hai gusta aí con un nata. esperando nas escaleiras. Tomo un fojonazo en loco. Pasado fuck nata, no. Doeme isto, A mía. nata que metan por Ainda que aquí. tamén o como sin nata, pa. Non me Están queixo. arriba, Carlita. Xa, bueno, da igual. Bomb must be Está no mesmo É igual sitio. que había un tipo aí esperando na... Ten unha camerita por aquí. Sí. Miau, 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 miau. Vou polas cámaras primeiro. Miau, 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 miau. Que punto está? No mismo no que estaban, entendo. Ah, Outra cámara aí. A de aquí xa reventei eu, Ah, bueno, ti estás dentro, xa. eu vou entrar. Polo sótano abaixo. Non podo mirar. Complicou con isto. Hai cepos, hai frost. Cuidado. Hai un aquí, acaba de entrar unha habitación, reventoume un pola espalda, desde unha ventana. Hijo de puta. Quero ver Onde, eso. David? Rarete, A ver. Vale. Last operator standing. Vou reportar por si acaso. Sabe que estou aquí, vamos por collóns. Ah, vale. The diffuser has been recovered. Meu, Detrás? que me van a facer un bucaque? Loco. Buenísima. No! Non cambiei. Pois É meu- Oryx era o All jodido, friendlies have been eliminated. Que De ruína. cadera, tío, que asco de xente. Xa. Joe. 4 kills. E ti 10. Nah, que ruína. Veña, predicción para a siguiente partida. Vamos non poñer. Iba che dicir que se querías que puxera eu, pero bueno. Pero Brai falou, pero non entra. É un malicón. No, Bryce di que... Ala, Ala, vai. Esa Broma. valor aquí non, eh? Home, non. Bryce No dixo que digo, está na cama.
nese plan. Pero da igual, a Twitch suda yo plan, Ai, perdón. Sí, seguro. Que tal, muiño? Está chamando Twitch xa. Oh, se chijo eu. Sí, sí, sí. Non dixo no inconscientemente. Ai, hola, muiño, non che vin. Hola, rapaz. As mellores cousas da vida pasan inconscientemente. E as peores tamén. Pero isto tamén. Hostia, teño 2 paquetes de merda. Va, abros para despois. Eu un. Abros despois. No, tío, vea merda, man. Hai mapas que non tocan nunca. Fai moito que non xogo en canal. En esta puta Eu non merda sei de se o mapas... quitaron, pero eu no barco. No barco non está en competitivo. E o avión tampouco. Tampouco. Ah, con razón non me toca. Nin favelas. E menos mal, mira. Ese non me queixo. Pois a mí me gustábame. Hola, Lucía. A mi Que favela, tal, Aurea. Lucía? Hola, Lucía. Feliz ano. Outra desde a cama. Sí, sí, todo Dios. Eso é o día da cama. Andades a salir, andades a xaneira todos. Carallo. O 1 de enero non se fai nada nunca. Iso é verdad. Non xogar o Rainbow. Ah, non vos contei. Sabedes que estuve de viaxe de viernes a lunes. Sí. Por eso estabas desaparecido. Sí. Sabedes cantos días que ajei fora? Joder, Ningún. vaya información, Cero. Davis. Ningún. Ah, bueno. Iso le pasaría a moita xente, Eres de cachas tímidas. E de cachas apretadas, porque para aguantar iso dentro... Cuidado. No, Oh, é que non tiña, non aguantas, porque non tiña ganas, non quería, o sea, non... Xa, xa. Eso xa casi é un feto. Eso xa casi é un brión. No, embrión tô eu. Sí. Qué malo, Non te tío. jodeu. No, Sí. no, Non que me esperaba. buenísimo. No. E cuidado, que aparte é super rápido. Non solo cago na casa, pero solo me dan ganas de cagar na casa. O sea, si me deran ganas de cagar, Sinónimos. cagaba perfectamente no hotel, pero non tiña ganas. O sea, que fajo? Apreto o intestino? E cago como a pasta de dentes? Qué asco, tío. Cando apreto. Davis, qué asco. Ay. É que foi moi visual. Que que pasa? Gracias, Miguel, Aquí todos ese- Dios está por ese esperando Prime. por outro xa. Feliz ano novo a todos. Eso me meteron. Dios mío. Home, meu, o sea, hai solo dous tipos de persona na vida. Os que dan cajado fora da casa e os que non dan cajado fora da casa. Eu son dos que non dan. E estou feliz. É feliz. Mentre non quedes Se atascado. eres feliz, Your way to its location and Correcto. Mentre non mancha é nadie. importante. Mentre non mancha nadie. Ou non, O ou non gallo. rompa a taza do váter cando desatasque. Ten que ser mental ou algo. Sí, que eu penso Cajar que moi tamén. mental. Tamén te digo, cando cajo fora da casa encho todo de papel hasta arriba. Despois para que vais eso me cajo en Dios. É que como che salpique, che entra gota polo cu para arriba, flipas. Sinto-te empreñado, amigo. Madre de Dios. Como está hoxe o tema? É o máis parecido a unha violación. Iba che dicir que si rompía esto, pero bueno, xa breches, eh. Pero que ahora non se mira un pijo, tío. Cago en Dios. Uf, uf. Finca, chute. Non. Por favor, Botoulle aquí unhas velutinas. gracias. Perdón. Abriches ti? Abrín eso. Poida douche outro, Sí, por favor, cando podas. Ese vai morrer, tanto disparar. Que desde o burato da pared, non? Ves, tanto disparar, meu. Boísima. Oh, Disparaches ti. o Fenrir. Mandounos a dor desde a escaleira, o cabrón. Terá que recargar, non? Se abre por aquí? Se abre por a porta?
Chute. Non podo, estou morto. Ah. Ah, merda. Vou abrir a porta. Abre a ¿no? porta, sí. No me disparen. Entre planta. Onde vas, amigo? Cuidado coa Fenrir. Plantas, lanzo flash mentras plantas. Sí, dale. Bomb diffusion initiated. Boa Carlita. Mima como quedei. Cáchate. Xa está. Boa. Boa Davis. 4 eliminated. Friendly mission successful. Só se lle desexa aos peores enemigos que lle salte a auga dun váter público. Flipas. Que asco. E aparte, non lle dá tempo a cerrar o ollo do cu. É sempre... Eu voto Fenrir por pesado. No, Odio. porque... No, o tipo aparte era bo, Tipa, non sei. Bueno, vos non sei. David, respecto Pero- ao que dixeches da xente que sale, teñen os vicios todos no corpo e esa noite andaban a maioría a curar eses vicios. Non, home, que cada quen faga o que queira, sabes? Eu son feliz sin salir. Son feliz na miña casiña. Ca Nintendo, home, a justísimo. Lucas. É mellor que eses non leven chocolate, polo que sea. Alabado. Cal foi o peor sitio no que cajachedes vos na vosa vida? No peor sitio. Buah, nun aeropuerto que cheiraba eso, que estaba eso todo con papel, todo pegado bueno. ao chan. Pfu, Buah. no. Eu Eso non non era- era auga, eso era mexo. Di Lucía. No, Eu nunha iglesia. Eu nunha iglesia. Con merde. No mesmo váter ou que? Como vai haber bater nunha iglesia retrasada? Espalda con espalda. Nas iglesias non hai bater, coño. Bueno, igual foi na maseta. Van a cajar os santos agora. creo que o peor sitio era o tren que viña de Vigo a Portugal. Portugal-Vigo, macho. Que cousa máis asquerosa. Sí que había baño nunha iglesia. Home, onde cajan? Que tería auga bendito, retretes. Ai. Si ten que sacar a Auga leña ao bendita. patio cura, como fai? Home, Se che salpica auga no cu. Mentiste, amigo. cajar cantando a lavaré. Ala baixo. Sí, creo que sí. Ah, Digo, baixo aquí todo. non nos atopo, Eu no peor sitio en que cajei na miña vida, aeropuerto de Milán. Buh, 10 seconds. Que os aeropuertos ou son moi bons ou son moi malos, imaginadevos como tiña que estar eu que para non cajar fora cajei no puto aeropuerto. A bomb must be located Cuidado, and defused. Ojo. Only winners get brunch. Non sei onde están, pero abaixo había moute. Se che fal... Sí, no, arriba non estaban, Se che salta a hoja no cusendo teo acaba sendo cristiano. E gritas SÚ! Eu. Convertite no bicho. Vai aquí onde as Zengui. É que non sei onde están. Abaixo todo, creo, Pero Sí, eso... aquí, ou polo menos onde están as Zenguis hai un. Vale, Carlita, ven conmigo. Estou contigo. Abre esta tampilla. Tampilla, dixo. Tampilla. Esta tampilla. Tampilla aberta. Tampilla aberta, amigo. Ui. Finca, porfa, gracias. Como fallei eso? Cuidado. Finca, cando podas chute outra vez. Sí. Non te metas no medio, Carlito, cuidado, cuidado. Vou eu. Espera. Está un toque, Está morto. Gracias, finca grande. Cagueina moito, Carlita, tes... Bueno, vou baixar. Contigo, se queres, Cando podas, finca do outro Teño chute. sedas eu. Sí, sí. Que queda, 2, 1...
porta. Cuidado. Xa. Esta parede a onde dá? Non dá para dentro, non? Abre esa si queres, sí. Abre esa. Vale, é que non sei a onde dá. Non se dá para plantar aquí, non? Probo. Aí non, aí non, aí non. Ah, vale. Sí, sí que me dá. Vale. Escáner, así que poño humo e planto. Dale, planta. Plantado. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Cubre aí ti, cubre a bomba. Eu cubro aquí. Sí, sí. María, puxeche screen, non? Sí, pero... Merda. Merda! Hai dous aí, Buah! Cagueina moito. Tedes que ir, Nada, non... Tedes que ir, Gustavo. Corre. Vou. Non lles dá, creo. Perdimos. ¿Qué va? Hay que ir. Hola, me he comprado la actualización del X en PC, pero me pone todo el tiempo sincronizando en multiplataforma y no me deja jugar. ¿Qué puedo hacer? The Rainbow, dis? Ni puta idea. Ai, nin idea. Ustedes da habitación que estábamos nos escuitaba o de desactivar. Vete a Azami. Xa, claro, eso se moito os escoita de huevos cerca, cas putas. Si, a Zami puxo eso e non o pude matar. Teño un gato aquí. Que? Que? Miau que, meu? Dime. Vale. Está che dicindo Estás que non saludando. xojas nada ben. Respeta. Eu por menos plantei Mándamo pa cá, que igual xoja mellor que eu. o gatiño. Cuánto? Queres ir, Garfield? Díxome que non, sinto. Vou levar Ivana. Ivana. Que de Ivana teño a figura, nunca vos lo enseñei. No, No, Vou lo pues enseñar. levo lá un. Ah, Bueno, pues ti. despois desta partida enseño. Sí, muiño, meu gato, que pasa? Meu filliño. Creo que sí, sóname. Ao mellor estabas ti nese stream, pero o resto mellor, non? no, igual se o enseñache non me acordo, E non hai adolescente. Sí, dos meus gatiños, sí. Need to use your drone to locate a bomb. Ainda que este gato xa ten anos, Non sei se ten... Sí, ten anos. Caja por 3 Q, sabes? Ten un solo, entón. Deses ten un. E máis se cajara por 3 Q, sabes? Non tiña eu cartas para comprar arenas. Era o gato Quedaba metralleta. En vez do Joder. peto do Doraemon. Nadie me decía unha burrada. pouco. Non me podo imaginar. Onde está? Ah, No Arriba, sitio de do todo. principio. Sí. Que non chego. 5 seconds to insertion. Non chego. Teñen You must locate un and smoke, defuse a pode bomb. ser. Ah, no, igual era o mute. Merda, iba... Nacín donde... Nunca nacín aquí, E mira que teño Ah. xogado neste mapa. Vou por arriba. Vou contigo. Que me acaba de disparar. Por la puta ventana, yo. Finca, da chute, porfa, se podes. E Un solo. No, daos todos de golpe. Bueno, pues entonces, todos. pouco a pouco, xa sabes como vai a cousa. Tes un aquí, Está entrando uno ahora. Está agachado. Abre ese... Bueno, abro eu.
Desde a porta. É Davis. Sí. Sí. No, desde atrás. Desde aí. Xa. O sitio máis raro onde cajei fora con 7 anos diante da porta da casa dun veciño. Caíame mal, eles máis a súa neta e polo carnaval plantei. Morreu. Jódeme máis. Queda un doc. Si, desos dous, sabes? You have located a bomb. Pois, Gustavo, intenta vir. Está contigo, Gustavo. O que ten que vir é outro. Non, quen ten o... Teno Todo, ti, teño. Carne. Detrás! Ganaches, xa está. Menos mal. Mi madrid. Como cajei por Op min. 4 eliminated. Friendly mission Apretei o success. mando que mima. Apretaches o Pues mando. non, mira. Mima, Apretaches o E mando. que casi cago. Apretaches o mando como eu cu no aeroporto. Pois sí, máis ou menos, sí. Dios mío. Ahora xa non sei nin que levaron. Lucía, sigues aí? Si vamos a defender ahora, chica. Xa é verdad, tamén é verdad. Sí, muiño, efectivamente. Que susto. Tamén che dixo, en chin de papel o baño, cuidado. Caeu o truño como se estuve arcando nunha hamaca. Quedou aí, posadillo. Que asco. Ai, Parecía un neno de 5 anos. Iba a decir unha eres o burra. típico que pon papel ahorre. Iba a decir unha animalada. Que... Iba a decir unha animalada. Iba me funar moito, Funao en Twitter. Vamos a empezar ben o ano. Sí. Eso que é un de enero, eh? Así pensei eu no aeropuerto. Vamos a empezar ben o ano. Sí. Ay, Dios mío. Parece que non Ay. está. Lucía se fue y no dijo adiós. Nah, Lucía é como un... Está y no está. Un ser de Parece luz. salud e marcha. Un ente, é a Santa Compaña. Xusto. Dios, hoxe estou tonto, Nótese que caí ben. Joder. É moi importante. Liberaches, amigo. Home. E tamén notase que dormiches horas. No, non dormín casi nada. De feito, dormir fatal. Vou dormir ben Ah, é hoxe. verdad. Pon chaleco, Gustavo. Oye, Advised, Op 4 has found a bomb. padrón, ao explicar. Como yo noto cambio a aumentar o campo de visión ao xogo, tío. Antes non... No, aquí no. Vexo todo. Ai, cajo en diola. Acerto sempre. Eso non é punto. Bueno, o Guiri non reforza, eu paso a reforzar outro. 10 seconds to insertion. Eu sei que reforzou. Pero non vai. O que sea. E aquí deberíamos reforzar tamén, non? Xa está un escano. Que me detecte o que queira. Mátame, veña. Levo 7 kills. Vasme matar por romperche un caser. ¡Mátasme! Estouche facendo a puta partida, mamón! Quen te matou? O puto caser. Leva 2 Cácer, ven aquí un kills. momento. Cácer, ven aquí un momento. A pirolao, que eres unha pirolao. Me cago en Dios, tío. É puta xente neste xogo. Non aprenderán nunca. De verdad, me mata! Me mata outro Nada, pirolao. non te pode matar. Xa non te pode matar. Mira, Xa, toma, levántate. jódete. Eche poño cu na cara, mira. Poño o puto cu na cara. Tonto, que eres tonto. Xa non pode matar ningún deles. Joder, era un fuce aquí. Matoume un fuce. Se rompe unha vez o castle, pa que pos outro? Voucho romper claramente. Que tal, Torfi? Dios Feliz mío. ano, tío. Encántame que sempre pon jatitos, tío. ¿De dónde es este mamón? Non podo Francés ver. fijo. Estaban tan co guiri, co outro tío. Sí, pero me está entrando un por aquí. Neerlandés.
Como non o viu? Que lle pasou aí a cabeza? Friendly, last operator standing. Mema. Mission failed. All friendlies have been Eu ni neutralized. non mirei. Ah, que non estaba dentro. Eu estaba vendo o Guiri. É que dá igual que te saques o rabo, que vayas primeiro. Está falando, que di? Non sei que non o escoito eu tampouco. Ao estar Eu en se lle Discord está non o lobo escoitamos. que non... Ai, eu podo matar aínda. Sí, ti. E Gustavo tamén, pero bueno, igual nos de tirámoslo feito, todos. voulle facer o terror psicológico. Non o vou matar a él. Vou matar ao seu Vas a amigo. apuntar. Vais a sentir mal porque o seu amigo vai morrer pola súa culpa. Sabes? Terror non, psicológico. Non vai ser el que é o culpable No, vou matar ao seu amigo que non me fixo nada. Host... Sí, señor, ben pensado. Claro, porque se o matas a él, dis, bueno, pois é o que se merecía. Pero se matas ao amigo que non estaba no asunto. Uf, Home, Ese non é rompendo amigo dele. amistades. sí que é amigo, porque en canto eu matei... Sí que é porque me quiso matar a min. Canto me matou a min, intentou matar a Carlita, o outro. No, porque matara eu ao que che matou a ti. E ben eu te iba a matarme. Claro. Home, o señor do mal, amigo. Vanme ganar a min a ser rata neste puto xogo. Matou a amigo que non fixo nada o inocente, sabes? Que lle den polo cu. O señor do mal. O señor do mal. Está falando, pero... Que fale, Non, que fale. Vai falar co mando. Mira, Porque non o vai usar. Denunciar insultos verbales. Non os coito, nin falo o seu idioma, pero denunciado está. É que fale en braille. Protect the bomb. Fala en braille. Facía moito que non vía o de fuego amigo activado, Chalequitos... Puxo, é que fatal, pero igual. Así non cho reventa. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Puxeche de chaleco todos. Eu sí. Joder, non reforza ningún. A que jode? Eu estuve A que jode? estuve en reforzar. Por un punto que sei Down reforzar. to 5 seconds. A que jode? Sí. Op 4 has located a bomb. Ready for hostile action. O amigo non xoga. Esto vouxo romper. Non me vai. Par polo cu. Entra pola segunda planta. Pon outro, veña. Teño bolas. Creo que veñen por aquí, Un entrou na segunda planta e outro non sei. Silencio, porfa. Veña. Poñoche outro, amigo. Ai, non teño máis. Veña, voume sacar o rabo para joder. Escudo, creo. No, pinchos. Grilo que esto, como se chama. Aí, fuce. Reventoume. Joder, hasta me caíron en riba, chico. Friendly, last operator ¡Qué standing. cabrón! ¿Cómo me vi? Están dentro xa, Teño bomba aquí abaixo. Ah, vale. Ora, roto e vou pa punto. Hai un tocao. Moi tocao, de feito. Hai un sin entrar ainda aquí abaixo, Segunda planta. Non se esperan que vaya pa punto ahora mesmo. Ai, perdón. Iso non lle Mírame a fago. cámara que teño atrás, Carlita. Estou mirando. É unha de parede.
Tía, que puxeron. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. One Op 4 remaining. Diffuser located. Protect the bombs. Disable the Por la cámara diffuser. esa nada. Cala. Gané ya rota, mima. Ah, perfecto. Bomb diffuser. Boa. Good work. Ah, mira, chegou ahora. Puto amo. Ahora que me veñan a comer os huevos, vou coller o castle, non lle vou deixar usar castle. Mira, xa verás. O Davis en modo malvado xoga mellor que o tranquilo e o amable. Sí, sí. Sí, sí. Cabeira, carallo, amigo, coller un medo, Que ten cuto medo. Onde está a castle? Onde está? Sea. Xa o colleu. Ah, no, foches ti. Arriba ou abaixo? Colle de abaixo, abaixo de todo. E robou Maruni. Sí, Ala, vai. voulle coller Frost. Vale, abaixo. Ou Capcan. Capcan pode ser boa. Leva ti Frost e eu levo Capcan, se queres. No. Vale. Bueno, quedame con Zorn. Anda que quería levar a Runi. Predición sobre se os vai romper. Dame igual, o que quero é a arma. De feito... Eu digo sí. Non porque xa hai unha predicción posta. Que guapo ese sticker do gato. Do cat. Do gato. Do cat, É mi un mau. gato eso. Xa parezco xocas mezclando Do inglés. cat. Bombs. Cuidado. Ven aquí, Carlita, colle escudo. Bon, Rompo, non? Sí, rompe. un momento. Sí. Colle escudo. Ajá. Aquí non hai nada que cerrar. Aquí. Que va a romper. Hombre, claro. Como sabía, Cando me dixeches que coller escudo, dixen que te iba a ir romper os escudos. É esta, non? Dame igual que me rompa os Capcan. 5 seconds Tamén é left. peor para él, pero bueno. Increase surveillance on bombs. Op 4 has a diffuser. Mira, ponme o de fuego amigo en toda a pantalla. Bugueouse. No, pero en plan, ao empezar. Que aquí inde por riba non poñen un puto refuerzo os cabróns. No, non fan nada. Buena, Somali. Se puxo mirar onde estaban os chalecos a Runi. Como me dispara? Que pasou? Fixoche daño. Quería que se acercara o chisme ese para reventarlo. Vas morrer, Carlita. Vas morrer. No, Uf. non morro eu, estou moi forte. Si te pos diante de eso reventas. Ai, escoito xente agora. Hai xente aquí, creo, Un eh? Capcan, coméronse. Sí, entran aquí, entran Voy a aquí. facer bodyblock, mira, para que non pode pasar para atrás e van a reventar. Carlita! Morreches, ai, perdón. Pasei por diante. Revivo ahora. Vouche revivir. Ah, está No, bien. no, no, Op tranquila. 4 has located a bomb. You Perdón. know what to do. No, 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 tranquila. Para iso estamos. Ah, Mataronme pola porta que está... Coa reja. Ahí están cubrindo aí. Agora vamos castigar, claro.
tomar polo. Morreu. Queda outro. Capitao. E flores. Creo que aquí, Sí. Matoume. Bueno, puedo revivir. One Op 4 Container. remaining. Non podo ir aí, Da igual, non pasa nada. Down to 15 seconds. Que cojones, vou por ele. 10 seconds left. Onde está? 5 seconds to go. Non sei. Non sei. The operator remaining. Mima, onde estaba? The time limit has been reached. Estaba aí escondido, non tiña bomba ni nada. Buah, ganamos. Ah, vale, vale. Carlita, como me baneen pola túa culpa, mato-te. Xa estamos todos co triángulo, porque xa éramos 2. Por eso morreches. Que ainda ni pegaran un tiro a nadie, joder. Outra predicción, veña, elegir, iniciar, ganarán, sí, entendido. Pois a este non lle vou a dar un pulgar para arriba, que den polo... Para vacilarlles vou dar valor e valor. Ala, Que para. den polo cu. Matei, nos fixo me salí dos huevos, aquí o rabo. El fuego amigo devuelto se ha activado por defecto. Pero si levo moito tempo sin matar un guiri, tío. Xa. Ubisoft podeme comer os huevos. É a peor empresa que hai de xogos. E canto tempo foi o chiste? Pois serán 20 partidos ou 25 outra vez. E dan polo cu. Joder. A mí non me puxeron. Xa me conocen, xa me conocen. Xa saben quen eres. Perdede, por favor. Resolviches a... Sí, sí. iniciei outro. Sí. Pensei que estaba de antes. É culpa de Carlita. Oye, muiño. A que che fago un timeout. É broma, é muiño, quero che moito. A que non? A que sí? Timeout por listo. Como lle gusta a esta muller abusar do poder. Pero Non abusei. Sabes que lle gusta Empezou mal? el. Reconectarse Non, no salir do Discord. Discord non me... Oh. Hai que ir acercándose ás 100, joder. 85. Bueno, ten boa rima. Sí, sei, non? Pero hai que ter pa hincar, que senón está jodido. É que de verdade, Miau, miau, miau. É increíble como fala polo chat instantaneamente despois de que voten. Flipas, se está todo. Home, flipase. É como... Teño o ordenador e fajo me. Boa, non hai cabeira, tío. Me estás contando. Son os de Xa antes. vetaron cabeira. Xa vetaron así de inicio. Cheiraronte. Como van ser os de antes? Poden No. ser os de antes. Non creo. Juanes, estamos xogando contra Juanes. Tengo la camisa negra. Onde está? Ala, listo. Da pochita. Acabou o ano sen chegar a 100. Ingo a ir. Non fai falta. Mira, Anita. O que teño negro é o cu. Boa, que pensades dos blanqueamientos anales? Faríades un algo Por que acabas de dicir eso? A min, a verdade, Non. dentro das cousas absurdas, esa é unha das top, Cuidado, É que dixo eu. Que tal, Cobra Delta? Cuidado, quen che vai mirar o ollo do cu, Pero que pasa cas cousas do cu hoxe? Non o sei. Alguno lava as lejañas e blanquea o ollo do cu. Estamos ben. Entre cagar como pasta de dentes e esto, verdad? Non sei que opinar. Sale. Moito efecto non farán despois dunha cajada.
Hai que reforzar aquí, E conectar. Madre de Dios. Non sei quen é. Be advised. Op 4 is Conectar, vou now conectar eu, a ver. 5 seconds to insertion. Non, que hai un tío que ia poñer un mute. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Eu non reforzo máis, vou polo chaleco. Isto chapou en... A mí chapou ben a ventana, carallo. Silencio ahora, porfa. Van a comer un capcan aquí en breves. Ah, no. O Guiri cerrou esta porta, En breves comen un capcan aquí, fijísimo. Buah, non? Era moito. Sí. Bueno, matei, fixen o meu traballo. Pero que foches abaixo? Eu non podo abrir tan Hei de matar a outro cos capcans. Mira, comeron outro. trampilla, tío. Marco un. Aquí nada. Buah, non me deu. Cuidado, Carlita, Dios. Ai, Outra vez non che veo a, tres de vida, a cabeza de Vixía. puto milagro. Está 3 de vida, vais, Que hai un dron a bailar aí. Hai un aquí, marcado en no dron. Up. Había un. Esta xente apunta onde ten que apuntar moi rápido, Non sei eu. Sí, es raro. Mira, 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 mira eso. Friendly operator remaining. Rarete, Ah, que pena. Quedou a nada, Xa rarete, non? O dronean Boh, moito. quedou a nada, tío. O dronean moito, saben onde están as cousas? Se morreu. 4 last Joder. op standing. Eso foi tamén Levántate, rarete. levántate. Sí, pero vai morrer porque ten outro detrás. Vale, entrouse. Hai outro Xa, capcan. pero quedarse así... Estase movendo moito. Mi madriña. Op 4 Mi eliminated. madriña, Buah. que Non puta sabe nin potra. el como acaba de facer eso. É que dixo eu, non sabe Bueno, nin el. iso é o seu traballo. Mira como saltou. Non ten unha flor no cu. Ai. Ten unha puta camelia. Ten dúas. Unha camelia. Ahora non vai haber capcan nesta ronda, Díjolo a flipades, a veredes. Ves? Home. Por que No. será? Pois non hai. O que non sei é porque non me imos deron a abaixo. kill do Non outro. quero meter no coche. Non me deron a kill do outro cando eu estaba no chan e morreu polo capcan. Igual che deron asistencia. Igual pero non matou sei. no outro e cando quedou injure comeu o capcan. Pode ser que fora eso. Sí. Pode ser que fora eso. Eu vou me meter no coche. O problema é salir. Pero... Boa, xa estamos. Ainda non tes 18. Bueno, nun coche podo entrar igual, o que? Claro. Eu non me metería no coche. Despois quedas aí toda a ronda. A ver, podo intentar salir. O sea, creo que xa... Antes, cando estaba xogando sola, fixen unha partida e conseguín salir, pero non é fácil, Por intentalo. Moi ben. Sair non é Bueno, problema. que O sabes problema salir. son os chupitos de licor café que os carga o demo. Nunca bebi un chupito de licor café. Como que non? Non bebo. Bueno. Carga o demo é a que volve a que volve a botar no vaso. Secure the bombs. Man, Efectivamente. home no. Poño os chalecos, Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Trampilla, hai que reforzala, non? Estaría ben. Que? Que non sei chegar, pero bueno, vou intentalo. Aquí hai un dron por... Márcame trampilla, Davis, se podes. Desde 10 abaixo. seconds to insertion. 5 seconds left. Conecto ahora, Xa conectei eu. Non a vexo, meu. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. O dron. Puxa unha merda de Xa té. encontrei. Guess if you put one document one time, Kira never lets it go. Probablemente morra.
Morrín, efectivamente. Pero van comer a flor. Un cepo? Non sei onde. Hai fuz, Ah, ves? Dixeno. É raro, esta xente é rara. Vou nos reportar a todos. Quero ver eso. Apunta moi ben. No. Non me Tamén pensa apunten que ben. temos Teñen xogo algo. cruzado, cual... Xa, pero pensa que temos xogo cruzado e xente de PC, Da igual, suda. En PC é moito máis fácil. facer Todo eso. reportado. Non, eu tamén fixen o mesmo, pero... Mira non sabe xogar ca mira, a Zami, Aquí hai un. Ai, a Cristo, romperme acá. Non te alejes moito, Gustavo. Con esa escopeta máis de 2 metros non lle faz nada. Xente aquí, creo. Aquí, están aquí. Ah, casi se come a flor. Joder, tío. Hai dous aquí. Merda. Marqueichos que All quedaban, friendlies Gustavo. were eliminated. Sí, pero eu estaba escuitando un por aquí, por la dereita, non sei por qué. Porque estaba aí. Sí, Detrás túa. Pero non pasa nada. porque non me sabía que era desde tan atrás, sabes? Isma, por que te crees que levo a Thorn? Dijo, Cago en la... Ah, Puta, bueno. Sí que consigo, Isma. Pero no te mapa, ¿verdad que no? Se va el caimán, se va por la Barranquilla. Abaixo outra vez, non? Sí. Prepar Bandit. Bandit. Non sei, ti sabrás. Ou Frost, que antes comeron cepo. Estou xogando fatal esta partida, pero bueno, da igual. A cousa é para pasalo ben. Sí, señor. Pero mentras podes pasar ben jodendo a outros, moito mellor. Home, antes Pikachu este... É que é normal, O tipo foi un cabrón, macho. Levabas 11 kills e o tipo tocando os huevos. Estamos xogando no clasificatorias, Isma, porque non penso pagar un duro por este xogo. Eu, por mí, xogábamos Ranked, pero que Carlita non ten pasta. Teño, eu pero sí que non vou vou pagar pagar. polo Rainbow, meu. En plan, creo que Pero está 7 euros. Non te so plus. Igual se me dá torada. Sí, pero non te teño barato de todo. O barato non se meten. En Play necesitas plus para xogar online. Algúns xogos, e se non, xogos como este que che dixe xogar sin plus, as no clasificatorias. Ah, pensei que me decías a mí. No, digo yo a... Sí, xa sei. Sí, aí non. Pero este xogo non fai falta ter plus para xogalo. Down to 10 É seconds. menos mal. 5 seconds to insertion. Be advised, Op 4 has found a Ves bomb. tamén os putos cascos. Op 4 has located a bomb. Se entran por aquí, entro polo coche, senón non. Non me viu ese. Non me viu. Joder. Mi madre, que estes aí todos. ¡Cago en Dios! ¡Fallei moitísimo!
Que agueina, tío. Que malos son, Dios. Buah, sí, un horror. Ah, non me deu tempo a marcalo. One op 4 remaining. Motorola. Perdón. Meu, que saltas ou non saltas? Non quero saltar, agora. Eu non sei onde están, pero vou ver con este que estaba dispara. Muy bueno. Ah, mira, aí está. Successful. Cuidado, fundiulle a Haite, cas balas. Metullo para dentro. Por eso digo Ai, que Dios non ten mío, Dios sentido, mío. estás pagando o xogo e o teu plan de internet non deberías... Pero bueno, Nintendo pasa o mismo, Nintendo tens que pagar online, a Xbox non sei. Supoño que tamén. Sí, creo que sí. Tamén se dijo, eu prefiro pagalo porque por lo menos en PlayStation ti pagas vai genial os servidores. É raro que teñas fallos de Sony en servidores. E polo menos danche xogos gratis. Danche polo- xogos polo gratis ao mes. De feito, hostia, non os volvín canjear. Que xogos están este mes? menos. É verdad. Espero non haber Eu perdido tampouco xogos. mirei. Vou mirar. Creo que non cambiaron, ou sí. Suscripciones. Ah, podes mirar desde o móvil. Sí. Sí, me vai isto Estou ahora. mirando, eu estou mirando desde a Play, a ver se me carga. Suscripciones. Mas está Outlast Trials, que carallo é isto? Esto non sei que, buah, non me gusta nin Need pouco. to use your drone to locate a bomb. Vaya ruína. Non vexo, non me salen os xogos gratis. Son o Outlast non sei que e dous cousas de anime que non sei que son Igual sí exactamente. que os agreguei. Pero o R6 en PC é gratis, en Play debería de serlo tamén. É gratis realmente, pero se queres xogar clasificatorias tens que pagar. En PC tamén, se tens que xogar clasificatorias tens que pagar polo xogo. Drone has located a bomb. Ah, ese dato non o sabía. Buenas, Carpín. Carpín. Outlast Trials é multi, creo, está divertido. É de terror. Seconds to go. Oh, sí, o Outlast sí. Pode estar El guai matazo, pasalo en creo. stream. Feliz ano. 5 seconds. Joder, Twitch detecta Se ano como queres, palabra o descargamos prohibida, tío. despois e miramos. You found a bomb. Make your way to its Ou se location. non. É verdade, salvo en rojo. Ese fuego amigo, que foi? Os guiris pegándose. Entre os guiris tamén foi o problema. Sí, foi entre os guiris. Gustavo, quedaches aí parado. Que chamaron ya antes. Cando volves facer streamings de medo? Podo mirar algún día. Solo que, por ejemplo, este mes que está Pepe aquí, cúndeme xogar con Pepe bastante, sabes? Merda, hai un mute. My air jab is deployed. O mismo que antes, estou fatal, tío. Aí, Carlita, como se faz un... Frida. Ah, vale. Los eollos.
Pica, chute. Porfa. Os meus amigos eu partimos cos teus TikTok. Merda, Moitísimas pues, gracias. Tácheme. Marcho por atrás. Sí, fue un eu, Espérate que che dou outro. Non posso subir. Merda, eu mesmo. You must recover the diffuser. Non, o sea, seguirei, gracias, Carpi. Non teño pensado parar. Mentras me sigue gustando e divertíndome. De feito, mañá vou subir vídeo. É que isto é unha locura que estou facendo. Carlita, tes tío sedas. Estou nos sedas. Bótalle huevos, Carlita, os que non tes, veña. The diffuser is now. Ben, polo menos... Merda, no niña, longer in putos son possession. males. No, deses un tiro a él tamén. One friendly operator remaining. Sí, matei, pero... Sí, pero a que costas? Pois sí, moitísimas gracias, Carpi. Seconds remaining. Oh, Dios. Eliminated Por lo all. menos Pinlla un dous, intento. pero non matei a ningún. Podía haber salido. Hostia, fundiucho a test tamén. Joder, Vaya deixei puntería tocar. ten o Doc, Vaya puntería ten ese. Sí, pero deixei uno tocadísimo, A Zami, porque levaron a Zami. Van ir abaixo, Pois a temos Zami. que abrir. Ah, sí, sí que levaban, sí. Quen era o que pon as copias? Non sei, bueno, xa non me dá tempo. Levo... Boa, fai moito que non xogo con a Libia. Gustábame moito a arma que ten, igual a xogo despois. Hai Pero que necesitas que alguén abra ou como... Eu Bueno, levareis, necesito unha Kali ou un Thatcher. pois un Cali. tache, si queres. Nace comigo. Ou si vai ir Carlita, Xa contigo collín que leva Cali, ela, eu. a Cali. Aparece comigo, Carlita. Vale. Sí. Cal colliches? Gasolinera? Gasolinera. Sí, no? Vale. É que non me aparece porque non confirmaches. Creo. Sí, que estaba posto ali. Pasade Arriba. Discord, non pasachedes Había o o Discord. símbolo Para quen del. queira unirse ao Discord, aviso aí por cando fago streams. Ui, que mal, Anita e Lucas, Tranquilo, que escribo rápido. Os moderadores non Os fan moderadores non moi fan o mal. traballo. Isma. Sí, señor. Antes sí que o fixen, 4 veces ou así. Ismo últimamente está con todos os streams, Vais a ganar o VIP. We need to locate a bomb. Dime sin banearme. Coño, E non podo banearche de Sircho. Sabedes Así que fago dúas cousas, sabes? sabedes que podo facer? están aquí no primeiro piso, non? Sí. Están poñendo Hai unha cepos. floresta aí. Aquí, que raro. Que podes facer, Davis? Hostia, que raro, aí romperon Sí, sí. totalmente. Están aquí, están. Insertion in 10 seconds. Esa é a sensibilidade que lle tes aos drones, Gustavo. Eu xogo Seconds before con Pois que lento, 58, Ese 68. que Eu vi que Filliña. ti bomb subiríalle. must be located and defused. Sí, pero eu son unha persona 40 e maior. pico, Ti, 40 e pico, creo. ti como eres subiño, unha sí. neniña. Ali hai unha cámara, nunca lle dou dado, tío. Aí está. Igual fago un vídeo cagándome nos eucaliptos. Xa que a xente lle gustou tanto os eucaliptos. Ten cuidado que iso pica no cu, Home, ten que picar. You have located a bomb. Hai Ai, xente non por aquí hai arriba. Dios, creo. Joder, pero non me vou a echar a cabeza de calar. Eu marcho de aquí. Davis, xa chubiches? Sí. Vale. Está a cámara aquí, cambiaron de sitio.
Perfecto, rotou ya a ventana e rompes solo o cristal. Gracias, Ubisoft. Boom. Diffuser is no Esta longer xente in ten your algo, possession. esta xente ten algo, eso non é normal. The diffuser has been secured. Bueno, Voy desde aquí. estaban todos Pero ti, apuntados, non, pero- Carlita? Uy. Extraña puntería. Vaya merda de partida, na anterior. Teño busedas, vou ter que facer algo. Tes un detrás do piano, aí, vais abaixo. Tes un aí tamén. Están desde abaixo. Que dis arriba, no? Abaixo. O Ah. piano está abaixo. É un piano de cola, como de Bryce. Ah, vale, sí. Sí. Joder, tío. O de pilei as pernas, pícame a Dios. É que mira como estou. Era fácil. Miras mo ti se non mo rompen. Mira mo do dron, por favor. Marquei a 1. Marquei a 2. Non vas a amar ese, por favor. Non, olvídate, están apuntando Por favor. varios pa aí. Non sei como non morriche xa. Eu morrín a primeira. Que faz, loca? Mi Que gato non usa nada. Que Ai, estás loca? suicidarme. Suicidarme. A miña vida, a miña vida. Quedaban 19 segundos. 10 seconds remaining. Eso sí, coño, pero... Era mellor morrer, a verdad. Tiña 3 aí. One friendly Ah, operator que suerte remaining. tuvo, joder, mira outra vez a nada de vida. Bah, You've run out of time. Non tiña fe. Juan é un tipo moi duro. eu que flipo que rompeu a porta de madeira e xa directamente o primeiro tiro na puta cara, na cabeza, macho. Sí, sí, a min de cabeza, pero xa facendo prefire ao sitio, disparando antes de ver. É que teñen puntería extraña. Sabes que teñen tamén? O que acabo de quedar Medio flipado. Kurt Cobain se mandou. Denuncieinos a todos, xa non me acordo. Eu tamén. Creo. Sí. Ai, a Cali, sí. Ui, Levame matei a tanto un. tempo que xa Ai, ni no fa. Pois agora hai que abrirlles, Levo que termite. peligro. Xa, levo termite. Ah, Le- perfecto. Levas Thatcher, tío. Pois levo... Leva ti termite, vale. levo... Bueno, Ou se queres, leva ti termite. Sí, Ou mellor, eu, sí. si queres. Fajamos o cambio. Sí. Dalle. Que o Thatcher non o collín moitas Vale. veces. Por dicirche que collín unha vez. se arreglades entre vos. Non sei como se usa a habilidade Os nova guis- de termite, que non o provei aínda. Sí, son de PC, pero Como non sei, é habilidade nova? raro. O sea, unha cousa é ser de PC, outra cousa é ser Jesucristo, sabes? E Jesucristo... dudo hasta que existira un. Muiño, porque con Xbox necesitamos ter xogo cruzado. No, E Gustavo é de Xbox. Sí que fai falta. no, porque son de Creo que sí. consola. Que no. Pero fai falta o juego cruzado en consola, pero creo que é solo de consola, O sea, non debería de meter xente de PC. Claro. Ah, pois No. entón non sei, Logo miramos. No, que sí que hai que esa Debería, posibilidad, que eu non, por mí non tedes que poñelos de We need to consola. locate a bomb. Digo porque eu xogo moitas veces con xente de Play poño non Sí, sí, xogar sí. cos de Están abaixo. Located a bomb. Vas abaixo. a meter no coche. Vas a meter no coche. No, pois unha granadita para dentro. Un fuce... Non hai fuce. A zorra fonse meter no No. coche, tío. Que rata, Un que capitao desde arriba, pero claro, si... Nah, non te raies. Insertion in 10 seconds. Pero non é de puntería, muño, que te Meter o matan dentro do coche. como sabendo onde estás xa, sabes? Non é ter puntería, É que son como... adivinos, non sei. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ah, romperon o dron. Estaba mirando se metían no coche. Joder, non pasa nada. Como é isto? Non hai nada identificado aquí, Ves? Bueno, aí mataronme ben. Matei a Aruni. Ao primeiro, veña.
Finca, por favor. O malo deste xogo é este, como morres de primeira, chapas pantalla. Abre, coño. Sen medo. Bueno, aí non poden ir, pero bueno. Epa, non vexo nada. No, non son así, ma. Non teño paciencia. Que susto me deu este. Mira, mira como Ui, xogan. me cago en Dios, non lle volei a cabeza de milagro. Prefiero xogar, intentar xogar o mellor posible que ir a polas restos dos demais. Vayan a ser por aí. Víchelo? Ah, é o guiri. Está chute, Gustavo. Gustavo, dá chute cando podas, Está bien? Queda Xa, un, pero outra vez. Sí, sí, sí. Digo, que me queda un, Nah, Ves, aquí a quieren eso me poner refiero. 3 de vida estaba. Aparece mocho. Es Eso é increíble. moi raro. É increíble. Moi raro eso, Está 3 de vida ese, All friendlies have been Bueno, mellor que esta partida xa acabou. Queden polo con esta partida. Madre mía. Vaya partidilla, non sei. Estásme complicando. Por lo que sea. Si sale frontera, mellor. Polo cu. Xa Isma, pero aínda así bastante ben a punto, pero bueno. Davis, mira si está posto con PC, que a mí non me deixa. Hombre. A ver, que máis dá? Si 1000 total, para que nos puntos de ganen. batalla. Sí, juego cruzado en Bueno, pero consola. coño, Estaba con con PC, consola solo. estaba en PC. Vale, pois dalle. Mima. Eu penso que levan wallhack, xa. Pero bueno. Putanita. Pero non teño paciencia neste xogo para esperar. Prefiero atacar e intentar matar os máximos posibles. Ese clip, Ese clip despois Eu quero borro, ese clip. despois elimino, tranquila. elo. A ver. Dicindo eu que non teño paciencia. Ah, vale. E di, no. Anita graba con móvil. Graba a pantalla do clip. Sí que teño paciencia, meu. Sabes como te demostro que teño paciencia? Sacando un Aguantando. rabo e presumindo destes 47 platinos. E non son platinos fáciles, Joder. Mira, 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 mira. Mira, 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 a paciencia que teño. Demon Souls. Xogo máis lento que Dios. Elden Ring. Elden Ring, el videojuego. The Witcher. Trackmania. Se isto non é paciencia, mátome. Dark Souls 3, Dark Souls 2, Dark Souls 1, Sekiro. Vas xogar ao novo Resident Evil en directo? Seguramente, ese sí que lle teño ganas. Eu no Souls desespero, me pasei no mínimo 3 veces cada... No, 4 veces cada un. Como tantas? Por Porque qué? para sacar o platino teño que pasar varias veces. Ah, claro, o platino. Ah, chiquilla. Quen saca un platino da primeira? No, no, é que hai xogos que é Of, imposible. León. Ah, Vale, é que me eu colleu, non sei. Que a É chaval que é unha cousa moi rara para sacar un platino a primeira, Ou con Leon, non sei, non vi nada do xogo, pero se se pode con Leon, coño. Ah, resolve a predición, é verdade, poño outra. Gracias, Joan. Ah, é verdad. É que resultado... Ando a chorar que Perdimos. perderamos. Viva León cuarentón. Iba a decir algo así, pero me guardé.
Xa o dixo eu, non pasa nada. Non pasa nada. Buah, estamos en 2026. Eso sí, tarda un huevo en cargar. Qué Ah, movida. no, We need to locate a bomb. é verdad. A mí me olvida se non quero. Acabo de cambiar, pero... Ti non vives, ti es como unha ameba. Bueno, as amebas están vivas. Ah, eu non vivo. Eres como un virus. Pero moito non fan, a verdad. Os virus non... Son a base da... Creo que non están vivos Están os abaixo virus. fijo, non? Non, están arriba. Habitación... Non sei. Gimnasio. Drone has located a bomb. Ah, Buah, hai un Warden, un Mochi, creo, e... non sei- Azani, 10 seconds. Thorn, o nome do Guiri. Azani, Estoy gordo, 83 kilos. Ben, aprovecho. I am fat... estos dous que acabo de marcar. Make your way to Pois its que location. me dirá un 60, un 50. Porque para É un de traxe deses. Un guardian ou como se chama. Guárdense, pero xa están marcados. Acaba de Gustavo. Sí, marquei no Romperon seu. ventana. O foi abaixo. Buah, que pena que non se poidan ver pelis en directo. Eso sí que me fundía, ver unha peli con vos. Eu no outro... O canal onde moderaba mirábamelos pero fora de stream. Airjab in position. En Non lancedes directo máis- é chungo poñer pelis. Máis humos, Carlita. Vale. É que levo... Dinlle, solo se vía cabeza, saliu sangre. Airjab deployed. No, Yo- eso é moi raro que me acaban de facer, Si non me viu. No. Ah, o guarden aquí nas escaleiras que estabas ti, Davis. Sei, non. É que parvo, levo yo marcando media hora. Bueno. You must recover the diffuser. Morreu outro. Down to one friendly. Four last stop standing. Zombies in the fucking shower, bro. In the bathroom. Ok. Don't breathe. There's no point of it. Just reload your gun. Reload your gun, Nomad. You're good. The diffuser has been recovered. Pola dereita. Op 4 eliminated all Pena. friendlies. Voulle falar a este. A unha dita. Voulle falar a este. Chaval. Que dixo? É que non o escoito. Eres puto subnormal, son nivel 777, queres calar a puta boca, meu. Mamón. Xa está. É que non me jodas, meu. Justiño. É que... Dame dicindo que teño que facer un puto subnormal. Que nivel é? Quen era? O Ian Fat? Ah, que che estaba dicindo? O que tiña que facer. Denunciar, Griffin. Denunciar, Griffin. A los dos, por subnormales. Si, é ese. Nivel Vegeta. Como miras o nivel que é. Quedou calado, Non sei que nivel é, pero pasa. Quedou calado. Pero falaba en español ou... Falaba en oía. inglés, ti non oías. Estábame dicindo que onde estaba, vale, hasta aí compro. No. Díxome que estaba na ducha. Calo a puta boca. Axudoume. Pero aí partir de aí, meu, non me dixas que teño que recargar ni facer pollas. Calas a puta boca e deixasme escoitalo, mamón. Ai, Merda, mandelle solicitud, quería denunciar. se fora Moi multimillonario. ben. Non creo que me acepte. Se fora multimillonario, pero así Ao final casaste con el. rollo Mancio Ortega. Compraba Ubisoft e cerraba este xogo. Tiraba o abaixo. Joder.
Que cabrón. Ah, vale, sí, Carlita si está en Discord desde a Play non escoitas o chat do xogo. Eu que estou en Discord desde PC, entonces escoito o xogo Claro. máis. Need to use your drone to locate a bomb. Tío, Sí, sí. se fora tan millonario Teño como, que ter forma de cambiarlo, pero paso. como Mancio Ortijas, mima. Compra Ubisoft, amigo. Ortijas. Simplemente para tiralo abaixo. Sóname aquí abaixo, non? Están arriba outra vez, en dinero. Ah, no, está Están arriba. Buah, quería un back. Levo as. La sala Joder, del non é as dinero. tampouco. Levo Sofía. Guarden, Arun, xa están todos detectados. Ala. Ah, hola Davis. Entón, 10 seconds. 5 seconds before insertion. Dios mío. Located a bomb. Make your way to Non it. maté a No, nadie, vamos. vamos a cargar. Que xogazo. Loading new magazine! a ver. Nadie pode abrir aquí, ¿no? Bueno. Hello there! You have dropped the diffuser. Que morreu? Joder, tío. O das abellas ou das velutinas. Oh, non conectaron. 4 last op. Reloading! Entre Vou contigo, Carlita, solo hai un. Bueno, sí, sí, vou. Davis. Que non o maten, que los puntos por plantar. Diffuser is active. Protected at all costs. Non, está dentro do punto. Está fora. Que me mate. Súdame. Xa está. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Mima, vaya, mira, tiñas ti, eu non o veía. Mira, non, coño. No. No, mira, non. Va, é igual. O que toque. Ojalá. Moi ben. O que toque. Ai, Van a ir para arriba outra vez. Carlita, estamos facendo moito. Mm. Non sei quen coller. Mentre non colles unha Ya, gripe. sí. No, no, deusme libre. Picamos ollos, tío. Vou non sacar con a cuchara. E quedar cas cuncas. Sempre dice eso. Miau. Pero depois sigues usando gafas, sin ollos, pero con gafas. Correcto. Claro. Pintas uns. Ánimo, Carlita, vamos allá. Vamos. 0 kills. O importante. Quen era o que estaba falando antes? Algún do chat quedouse con I am el? fat. I am fat ou Tef? Non sei, Sí, I am fat. We need to Vou ver locate Quereime a con el bomb. porque non o escoitaba. Vou ver que nivel é. Teño curiosidade. Hai unha página que se chama R6 Tracker que se busca o nombre Ah. é de Play, non? Si, é de Play, vale. Sí, é de play. Plataforma Play, e se poño En serio, se barra pode baja. mirar. Sí. Despois paso a página por Insta. Pañoume unha araña desas. Sí, xa vin. Non encontra. Ah, puxo no mal. De quen son as arañas esas? Ah, vale. A cun razón non chego. Vale, o tipo solo chegou a plata 5. E nivel... Hai unha abaixo. Espera, que esta página cambiaron a 5 mal. seconds to insertion. Non vexo onde está o nivel. A bomb must Ah, be located and 66. defused.
66. Son eu máis nivel que el. Son eu máis nivel que ese pirolado. Non vou falar. E non fixen ningún aquí. O nivel non di moito, Non xa. No meu caso, polo menos. O nivel neste xogo di Ah, moito. Juliola. Di moito. Aquí. Diría que di máis o nivel que o rango, Que cabrón, rompeu unha trampilla e deixoume abaixo, fillo de puta. Vou non matar. Non, vou non matar. Pirolao este. Súdame que me maten, é que me suda. Joder, que parvo, tío. Non me gusta esta claim. Non, que os pariu, están aquí a por min. Perfecto. Pero intenta subir, Gustavo, porque só hai un aí. Hai dous. Bueno, pero... Eu iría con Davis, Está arriba xa. E deixa os guiris A estes. falta que dunha fan claymore que funcione, meto yo outra. Quen é... Tes granada, Quen é que? Gustavo? Sí. Vale, pois sube arriba de todo o tellado. E rompe, mira por aquí, O por tellado, debaixo vou marcar, vale. arriba de todo. Rompe isto cunha granada. Isto de Outro aquí, lado. estou marcando. Ai. E saltas. Nada, a ver se me queda aí. En serio, pois nada, entonces nada, sí. Si xa gastaches unha non vai valer. Xa entrou, Tes outra, entonces? No, No. unha xa gastei. Que non viñeran a por min. Ah, é para tirarla por debaixo da porta, non? Non, Eso ya está la un que toque. tiene. Ahora rompe. ¡Pa! Ao siguiente. No. Reloading! What? Cover me! Located a bomb. Vou entrar, Reventou. Possession. Tardei No. moitísimo. Por que tiña bomba eu? 5 seconds remaining. A mí, se o guiri de merda non me tiraba para baixo, pois igual non morría. Gracias, renovado. Igualmente. Madre mía, tío. É que quero lle pegar un tiro, pero non van poñer triángulo. ahora durante defendemos. pi- Que é moito máis fácil defender que atacar. Xa pega Ah, pero Davis, non tes triángulo, chavalita. Igual foi unha Non, é que amenaza che de puxeran. antes. A min pareceu... creo que sí. Pode ser porque eu non che miro o triángulo, Pois pode ser. Claro. A min o este que ten un nome raro matoume. O sea, matoume non, casi. Bueno, no, ¿qué cojones? Quero ver King. Non é tan a falar, Non, pero por si acaso teño yo activado para escoitalos. Pois o vídeo de mañán penso que vos vai molar, Está bastante chulo. A ver, non é unha gran, non é unha gran cousa. Estás metendo hype, Avisarei, vos supoño que o subirei... Non sei a que era subilo, verdad? Porque estaba subindo sobre a unha, pero despois saliu unha estadística Mañán en a Instagram xente... que a xente suele velos máis entre as 9 e as 12. Entonces, non sei. É que solo morriu, cascou a placa base, o resto dos componentes están ben. Iso é raro, moño. Estou de volta, ainda que me vai caer unha funada Xa do que- Instagram. Hello? Eles...
Aló? Be advised, Op 4 has found a bomb. Reforza o da de dereita tamén, Carlita. Sí, vou. A que tes a dereita ali. Onde estaba xusto ahora? Onde? Ah, 10 sí, coño. seconds. Sí, perdón. Non a vira. Reforzada. Op 4 has located a bomb. Camera in position. A mira nadita que ver, pero bueno, non sei. Esta... No tellado. Ui. Que fai? Bo, morremos todos. Pero este tío é parvo. Un Está C4, non? asesinado, sí. Sí. Deítate, gilipollas. Moi ben, pois agora a ver que facemos. Todos a un tiro de morrer. Súdama, a verdad, que morrer a él mellor. Silencio ahora, Vou ir para aí en breves. Fuz. Fuz aquí. Esa quedou a nada, estas balas doen. Vale, fallei moito. Caguei na... Non hai ningún doc. Por rotar por abaixo. Un allí. Hai unha jeans desta que cega. Sí. Pensei que iso era alguén. Boa. Uf. Non arriesgo máis. Carlitas, cabrona. Mira, vou facer algo. Igual é arriesgar, pero bueno. Esto é moi old school, Mag. Non me vai salir ben. Uah, dinlle, Mima, pois boa. Down to 15 seconds. Non entran estes xa, 10 seconds to go. 5 seconds remaining. Cajáronse. Non mo podo creer. Time limit reached. Feliz ano, Merce. Que tres ¿qué tal? cadáveres... Que tres Hola, cadáveres Merce, feliz sobrevivíramos. Boas, Merce. Que tal, na camiña? Ven a xogar un pouco, anda. Estaba moi concentrado, non alín. Ao mellor veu, saludou e marchou. Claro, Ah, non, pois está aí. ah, non, Estou está aquí. mala. Estou mal. Elo? Que andas con gripe ou que? Pobriña. A noite é dura. A noite dura. Pero máis dura é a verdura. É máis por onde a metes. Depende de onde a metes. Joder, ala vai. Ala vai. No, este stream... Hoxe está loco, Estamos caladiños. Mamma mía. Propósito Ai, Carlitos, de ano novo. con triángulo. Con tri- Emborracharme por primeira vez en 33 anos. Que no, Vamos. No, eso non vai pasar. que va, non o faga. Joder, que é tío. unha tontería Coña, que- di, coña.
Tanto na cama que Coño. onte tuveron a xaneira. Merce xa iba a ir a comprar as botellas. Si, este capaz, se o dijo en serio, apareceme na casa mañán con 5 litronas. Home, e fai ben. Antes de que debis beba Non che fai alcohol, falta tanto, córtanse as pelotas. Cortas non as me pelotas. Non me gusta, joder. Provei... Cando foi? Outro día. Provei, o sea, metí un pouquiño na boca de champán, casi jomito, mijo. Home, champán é que... Bota aí os chalecos, É Gustavo. que non. Rompo aquí. Sí, pero bota os chalecos rápido. Ai, sí, perdón. Va, sempre me olvido de que teño este, macho. Cando xogo solos, xogo cos mode, normalmente. Se eu aturo fogo normal, imagínate borracho. Bueno. O que teño que aturar eu tamén é moi demencial, O que teño que aguantar eu e o pobre Brai estamos marginados, Tesnos aí como se fóramos. E xa non che dixo Cibran. Bomb located by Op 4. Non me vistes bebida na puta vida. Eu non. Pero que non estou falando de bebida. Dijo de aguantar en general. Aquí van dous, É bueno. pelando. Además eu sou un borracha triste. Por que borracha triste? Abren aquí, Ponse a falar como os do Animal Crossing. Hostia. You have been spotted by hostiles. Ostras, Fall Pedrín. back. One Op 4 Me remaining. cago en Dios, acabaches con eles. No, eu ainda non che mirei un. Encima, pero ese termite ten puntería rara, É un malísimo. Cafeína moito. Que acaba de facer ese tío, mima? Nada, cafeína eu. Triple kill. Con esa escopeta desde aí non llevas facer nada, Gustavo? Por que non poso outro fusil? E menos se non disparas. No, sí. Triángulo. Pensou que rotaches e É que non todo. llevas facer nada desde aí, Gustavo. Tens que acercar a él. Cambia de arma, Gustavo. Desde onde estabas, se aparte lle porque non disparas, tiña que plantar. aínda que o teño no medio da mirilla, desde onde estabas ti, se lle disparas, Sí. non lle fas nada. Sí, sei no. Pero si lle medio rozo, ainda lle fago algo. No, desde aí olvídate. Ai, Eu Dios. recomendo que vayas ca outra arma dese operador. a ver. No, pero entón collo outro. Pero é que as escopetas hai que saber xogar moi ben con elas, A cantos FPS xogades? A 10? Eu a 60. Por? Eu a 60. Por que a vez? Eu nin idea. Por que se pregunta? Vetarme Vigil. Ollo barbando. Polas siluetas que lle A mí facedes. me vetaron as ganas de vivir. Que silueta de que? Por as siluetas. Se leva 8 kills. Moito falas, Eu pero tamén. tan Ah, eu niña, sí, non eu- xojas a Pero nada, faltame o cero de arriba. Non Bugueouse. xojas, non Eu xojas quero a que nada. entres ti para enseñarme, joder. Claro, desde que a miña ben se fala. Eso era como que che decía no colegio, espero te salida, despois a salida non había nadie. Sí, é verdad. No Carai, mundo. Nos vemos fuera. que rápido vais a orella. Xogo ao Mario Kart. Xogo Eu tamén. Mario Kart. No, que depois... Pero o Mario Kart enfádase. E o Animal Crossing. Xogamos mañán ao Mario Kart, cúndeche. Que envidia. Xogado Mario Kart outra vez, por favor. Sí, ou cando digas. Pero... Mañán é viernes. Mañán é viernes, non? Secure the area. Keep the bombs Sí. protected. Se che cunde xogalo en persona ou mañán pode. Non sei, se non, pois... Como ti que Ai, non hai nada que proteger.
Pero teño gripe. Pero non é Ten que non era gripe. gripe. É que non entendo. Primeiro dixeches que non era gripe. Ahora é gripe. Op Está 4 cons- has located a Ah, Está constipada do cu. accordingly. Pois nada. Quen reforzou ali? Aí conectas. En donde? Aí onde? Na pared grande de antes. 10 seconds. Nas escaleiras aquí. Eu non sei, creo. Ah, nas 5 escaleras non. seconds left. Meu, dron. Ah, eu nas escaleiras non estuve. No, no, nas escaleiras non, desde dentro. Aquí onde estou eu. The detailing on that junkie. I've never Aí. seen that Ahora digo, che, pero... I'm much more Eu aware. bloque... Eu reforcei as de onde estás ti agora. Esa de aí non se reforza. Reforcei esta de aquí, non sei que fixeron aquí. Vamos. No, esta abrimos, é a que abrimos antes. A que está ao lado do reloj, dis. Sí. Eu penso que eu non peche... Eu esa non a pechei, creo, Eu pechei aquela da dereita. No. Merda, ahora deixaronme cunha batería, van a abrir. E xa sei que están aquí. Están aquí tamén. Ana jeans. Stream con mascarilla. Cheguei as 8 da mañán por acompañar a xente pasada de copas e non Puto deixar Flores. sola. Si, non eu... As 4 xa estaba na cama tan feliz. Outra Claymore máis. Cantas teño que romper? Uf, a miña perna. Abren aquí. Ah, vale. Este aí. Keep up with Permite aquí. Op 4, last operator standing. Sigue disparando. Esperar que recargar. Ahora. Carallo. Deployed nitro. Activate. Está facendo rappel. Friendly's victorious. Como caiu a promo. O C4 non collou. Pois a min hoxe fundíame arca, a verdad. Rainbow tamén, pero fundíame moito máis arca. Pero... Non sei, mañán, si eso, si que estás ben e queres Mario Kart, podémoslo xogar eu na miña casa e ti na túa. E iríate no ahora e a Merce. Non se dixen. Que envidia me dades. É que ten que molar un montón. Que elixa o xogo que levo, veña. Perfecto. Que raro. Total, para que estou facendo nesta ronda, No, con sí. a partida inteira. Ainda non morremos en todas. Calou o chat. Falade, hostia, insultadme de que sea. Chat, hoxe hai moito sono. Burro. Hola! A Anita permítese. Anita. Home, no. O que queira. Secure the area. Keep the bombs protected. Aquelitos... E reforzase, mas aí, vale. Aí no, aí no, aí no. Arriba. Aí no.
Eu non... accordingly. Aí, vale, a esquina non era na outra, xame, sí. Deploying welcome 10 seconds remaining. Merda, non me dá tempo puñer. Eu de onde quería. 5 seconds. Op 4 has located a A bomb. puñer usted, Be pues non me dá ready for tempo hostile nada. action. Joder. Throw razor blue. Reload! For deployed. We have some time. Morreu. Carallo, amigo. Pena que non tiña escopetas. Que me meteu este. Changing mags. Non puxen os dous cepos. Dame toque ter os cepos encima. É que tarde ou temprano teño que ir polas ventanas estas. Porque outra forma de atacar o punto. Pero se non vou por abaixo. Vou facer adiante. Gotta reload. Calei que me chamaron todo te vendo desde o móvil. Nada, non hai problema moi. Están aí arriba, na parte de arriba, Carlita. Vale, a ver se son Onde algún. sempre. Onde che marquei. Vale. Flexible barrier is activated. Buenas, Yamiza, que tal estás? Ole, un puntiño. Vamos, vale, aburrome. Reloading. Morreu. Toma Isma, pa ti. Isto negro aí? Hostia, isto non está un Dedico xa. Op 4, last operator standing. ¿Dónde está? ¿Dónde estaba? Aí vas a ir a matalo. Estaba, ¿dónde estaba? Ah, Ah, estaba aí. aí, vale. Pois non xoga mal o tipo, No, non xoga mal, pero foi moi flipado. Antes. Sí, bueno. Feliz ano, miña damiza. Tío, esto es por el mismo sitio, eu vou por outro lado. Vou cambiar a AK, que a AK últimamente non me está cundindo, ten moito recoil. Compensador RX, listo. Carlita de feito mortal non é, polo menos no Rainbow. Carlita non é mortal hasta que se demostre o contrario. Eu estou comendo un croissant tan tranquila. A min súdame matar a un solo, Eu estou tan a justo. Bueno, Ascendiches ao plano astral, Carlita, congrats. Un café. Croissant. We need to locate a bomb. Un sándwich. Non, un sanguis. Sándwich. Así é máis gracioso. Pero quen decía eso? Eu? Sanguis. Sanguis dixía, non? Sándwich. Sí. están, están arriba, esperando que suban os drones. Na escaleira. Your drone has found a bomb. Esos zapatos son de Para caer. esa.
Hai un caído. 10 seconds to go. Vale. Guasón. Hai Lesion. 5 seconds to insertion. Located a bomb. E tamén hai o Make que your fai way to bum its bum. location Espera, and che, quero defuse marcalo. Romperomo. O que fai lume. Que pon cousas así, non sei como se chama. Te chanca. No. En plan, o que pon as cousas na parede e se as revienta explotan. Non me sale o nome. Ah, perfecto, vides por aquí. No. Bueno. Swapping! Queres que che rompa aí, Davis? Se non foi cabeza, meu. possession. Teño para romper eu. I need to teach. Found one. Second floor. Airtrap planted. Ready to go. Come and get it! Eso que é? A Clash. Ah, Blitz, non sa como se chama. Eso, Clash. Ala, deítate. Clash sigue viva, Clash está morto. Surge incoming! Sí, pues non sei que matei. The diffuser is Ah, now pues era Clash. secured. Op 4 last operator standing. Mira, mira, mira que prefire. Buah, que mal. Op 4 eliminated. Friendly Iba a facer mission prefire e successful. xusto saliu. Dixo Merce que viña entón, non? No, quedaría dormida, non non se volveu a mencionar. Sí, eu creo a que- pronunciar no chat. Pode ser. Un guasón. Que tal, Garry? Ale, aí tendes puntiños. É verdad, para os puntiños, a ver. E abro outra predictio. Iniciar, elegir resultado. Sí. E fajo outra. Paquete alfa. E vou mexar. Busco partida e vou mexar. Que aproveite. E lavas mans. Vou te botar fora. Entrou Checovic. Ah, Hola, veña. Ahora sona. Vou mexar, veña ahora. nada, eu creo que é a súa forma de demostrarme o cariño xa. Sí, home, Se non, sí. a verdade non o entendo. Claro. É que te bota fora está cheando un biquiño no cu. Nas cachiñas. Sí, sí, xusto. ¡Oh! Paquete dorado, por favor, que sexa algo bo, por favor. ¡Que puta merda! Dame, Por porque- favor, que es esto? Esto é legendario. A É min unha porque non puta me están merda. dando... Ai, sí, 2 paquetes. Oh. Vaya merdiña me acaba de dar. Bueno, ahora non van a ser. Eu tamén me estou mexando, pero non poder. Oh, Oregón. Bueno. Que che fixen eu, va. Que fixen eu? Eh? Que che fixen eu? Nada, queres Me llamar. cago en Dios, non vetedes, se non che juego. Che mácheme o perdona. Oregón. Cabe... Eu cabeira. Eu botella cabeira, Carlita, ti sabías como nacen ¿Qué? ti sabías como nacen as ratillas? Fora do Discord. Vale. No, no, no. É unha pregunta. Ah, vale. No. Pois pregúntalle a túa Non nai, sei que eu. tampouco sabía entero o seu día Claro, que naciste. ves? Ostras. Carlita niña rata. Ainda metes esa grajada así. Sí, claro. Increíble. Tocou orejón, orejón, orejón. Cúndeme este mapa. Pode que sea a última do día. Depende como vai a partida.
Home, hoxe non podemos ter queixa, Andas con sono? No, hoxe gustoume xogar. Hai días que non, pero hoxe é dos días que cunden. Debería poñer, Eu que cando teña ganas subo, de pegar tiros. cando subo a YouTube os días que cunden moito, poñerlle algo para distinguilos. Non que sei, un asterisco ou algo. Un langostino no título. É que esa é quitando boa, aquela partida cos tipos Ese é que bo. dejaban un... Vou non facer a partir de agora. As partidas que cundan moito ou os streams que Langostino. cundan moito, etiquetados O de hoxe foi cun de langostino. falar de cajadas. Así que cundiu. Use your drone to locate a bomb. No, pero xa non só eso, a nivel de risas, a nivel de xogar ben, Sí, sí, días sí. que cundan moito, sabes? Un IRL, pode estar guai. Un langostinos no título aí. Oh, iba a poñer un Aquí. escudo aí, pero se mo posti, de locos. O malo é que en Twitch non podes facelo. De locos. Sí. Abaixo non, non? No, en Twitch sí. No, pode. tan arriba, pero morremos os dous no mesmo sitio. Uf, a mí xa me está afectando o mute desde aquí. Sí, xa. É que igual puxo mal eso, non? Levas 10 cal? seconds. Non iba a levala, pero... Pois eu tamén te veña roubo 5 aí. seconds before insertion. No. Your mission Pues Bueno, non vos pasedes, is use a bomb. Solo me podo meter eu Que con ganas- Carlita e os do Que chat. ganas me está dando de darlle un time out a Isma, por vacilón. E os do shop. Solo podemos meternos nós con ele. Bueno, a ver, a ti te permite, pero... Home, que se non me permites vas jodido, vas fora do disco. Outra vez. É o meu día a día, non pasa nada. Xa me aprendín o orden dos botóns, eso é o único bo, Merda, o puto mute. Enemy device nearby! Onde están? Que punto están? Ai, Bomb You're no match for me! Doeu, que velho, merda. Non a vi. Non se veía, tapaba a arma. Que rato, Enemigo detectado cabeira. fuera. Sí, cabeira. Vale, vou ao baño. Tens que entrar, Gustavo, estás fora aí. One friendly operator remaining. Sí, vou. Que me dá... Bo, All friendlies have been eliminated. ai, Dios mío, que inutiliño. Cabeira. Xo. Neste mapa cunde porque vou volver a intentar o dos cepos do outro día. Non sei se estabades no stream os que estades agora. Cando caeron os tres no cepo, buah, que risas, Sí, estaba. Como no? Volving. Ai, Ah. Dios mío. Non sei, muiño, eu non edito nunca no móvil. Iba a dicir CapCut, pero non sei. Cali, vou levar Cali, apetéceme. Pois eu leo. Estás vos trabando o Twitch? Eu creo que a transmisión non é, se non pondríamos aquí que se traba. No, a mí no. A mí non me traba, A mí vai. Non son capaz moito de ler o chat, pero... Hostia, que a letra no móvil xa se me fai pequeniña. Sí, eso é verdad. O que di Anita é verdad, que a mí cando os vía no móvil, iba un pouco mal a veces. Need to use your drone to locate a bomb. Pero sí, unha das cousas que teña pensado en 2026
intentar facer streams de algunha outra cousa, de que sea eu solo, sabes? En plan... Un día a semana ou así dun xogo distinto. E ir pasando... Aquel do samurai que me enseñaras está guapísimo, tío. Sí, pero bueno, aquel non me chama tanto. Intentei no varias veces e non me tal. Pero teño que mirar. 10 seconds to insertion. IRL con sus. Eso é difícil, Insertion in 5 seconds. Eso é jodido. Proceed to bomb location and defuse it. You should retire while you still have the fight left. Don't know I'm too stubborn to do that, Callie. Pokémon non son os IRLs, tampouco. Un é o de ellos. O problema no equipo contrario. Ao toque. A ver, ¿es para dar de o qué? Mete o dron. Que o dron non arde. Vale, aquí tes a un. Aí. Aquí tes a... Cuidado, aquí tes un Azami campeando. Marcansou, moveuse. Vale, aí tes todos marcados. Romperon o dron. One op 4 remaining. Para dentro. Quedaba. Op 4 eliminated. Non fixe nada esta ronda. Mira a vida que me Eu deixo. retomando das pelis en directo, creo que podes ver nunha opción solo subs ou solo VIPs, creo. No, eso non me cunde. Se vexo algo é para todos. Claro. Claro. Caí, por que Non caí? xa é... Non sei. porque Eu mirei que aí de creo. fonte 3. Que entón xa se volve un pouco clasista a cousa, non? Un xogo destos narrativos... No, se é narrativo, a última vez que probei o do narrativo, este que decía Brais, o da oficina, non me gustou nada, Claro, Parece moi parado para un stream. Cal dis, Davis? O da oficina, non me acordo o nombre. Regalaron na Play. Oi. No. Entón creo que sei cal é. Ai, que non me dixeron coller finca. Xoguei, de feito. O Ai, que non me Stanley este. dixeron. No, Ai. Matache. eu creo que sí que é o Stanley. Que finca máis bonita tes. Ah, que sí. Ah, que Pero sí. non teño esa skin, solo teño a foto. Ai, solo é a foto. Sí, ojalá tiveres esa skin. Eu teño gatiños. Por exemplo, un Dark Souls pensei no, pero que... Os Dark Souls son moito de farmear, entonces ao mellor se fai aburrido nun stream, porque como non des pasado un boss, tes que volver para Sabe- atrás, matar os bichos 1000 veces. Eso ao mellor fai... Dígoche un que é guai... Sabes o que faría moito Que, risa que, que igual se fai divertido en directo. Claro. Un Yakuza. Ah, non me chaman nada, Oh, pero son divertidísimos, tío. Dinlle unha oportunidade unha vez e non me gustaron nada. Joder, pois... Drone has found a bomb. Un colega de streameaba con ese xogo que risas me botei, chaval. Podo probar, a ver. Creo que os teño, creo que regalaron algún. O... Digo, xa che direi cal é. É un dos últimos que saliu. Están en Like a cocina. Dragon, creo que é. 10 seconds to go. Están comedores, sí, non sei. Hostia, a Zani ainda non é a que falta por marcar. You found a bomb. Quen Ai, puso no. o dron Eh. conmigo? Location and defuse it. Coches ti, Davis. Xa marquei. Non sei. Is that what you think? Debaixo dunha mesa.
Epa, hay un ahí, Mata chus, ¿no? Claro, lesión. Solo otra vez. Mi má. O chute que loca. Pero que acabas de facer, oh? É que mira, Davis, o que fixe mimo. Sí, pero en vez de darlle un chute, estaba aí xa que lle falta un pouco de vida. Bueno, home. Desa non morría. Estaba detrás. Buah, Ahora non vai haber cali. madre que te pariu. Antes o xogo non era así, ti podías xogar como... Non había... Pero veto de sabes que operador. vetamos nós ahora. Se estabas xogando ben como operador, podías xogar toda a partida con él, se querías. Puto sei, non, xa, pero- mellor. Que Eu tempo. penso que pa que rulen máis os Sí, no, personajes. está ben, está ben. Dormitorio, non? Non, vamos abaixo de todo, de primeiro, ven. Anímome. Vale. Mirade. A min abaixo gustame moito neste mapa. Non sei se poñer as nas machos. Algún día máis. Sí, como vexas. A Vou mí coller me esta. cortando audio. A vos Sí, non. a de Gustavo solo. Sí, a mellor é a miña, sí. Pensaba que era... Pensaba que era cousa miña. Un problema con micro normalmente son eu. Ba, hoxe está full argón facendo stream, despois fagolle un raid a él. É ser un... Mira, cando eu empecé en Twitch, eu creei unha conta fai moitos anos. E creei conta en Twitch para compartirlle os streams a un colega do Dark Souls, porque estábamos xogando Dark Souls e eu quería que el vira a miña pantalla. Pero claro, el tiña tan mala conexión que os SharePlay da Play non lle iba. E creei unha conta en Twitch e facía directo, sin cámara nin hostia, simplemente para que el vira a pantalla. E había un tipo, que é o que lle vou facer raid hoxe, que vi eses directos, estaba aí no chat e sabía de todo do Dark Souls. Controlaba un huevo. Pero fai anos, fai... 2019 pode ser. Bomb locations are secure. We stole that key, I trust. Sure. As long as I'm flying. Un baneo a ese, por favor. Metede un Op 4 baneo. has located a bomb. You know what to do. Cepo. Outro cepo. Xa está. Aquí falase o gallego ou castellano, meu. En inglés, basta a túa casa. Xa me chegan os guiris do Rainbow. Están aquí, Fallei moito. Carlita está en proceso de maduración no 2019. Pouco antes estaban nos collóns do pai aínda. Están os dous aí? Sí. Ese como non morreu, pregunta serio. Friendly, last operator standing. Así, bueno. Joder, ese tío non sabe nin como está aí. Agora vou saber eu. Está rotando, Aquí creo. ningún inglés ni ningún hello. Aquí tú hablas español. ¿Entendiste o no entendiste?
Ese programa era un vicio, Ala vai, que morra, que morra, que morra. Teño visto ese programa... Buah, pero era máis falso. Sí. Caso cerrado. Ese grito! Op 4, last operator standing. Ese que se pinchou os collóns. Recarga, Gustavo. Tes 3 balas. Puxen aí os pinchos ben postos. Están os pinchos, Tes unha bala. Non me tes... No, no. Neste xogo, o de recargar non é unha animación. Tes que recargar Non lle realmente. din tempo, verdad? Claro, entonces si... Claro, Po- non lle deixei recargar, tío. Podes deixar a recarga a media, se solo che quedaba a bala da recámara. De feito, unha das cousas que máis me gusta do xogo, Xa. a animación de buen día. recargar está guapísima. Recarga. E se deixas a medias, por exemplo, Que burro, chaval. hai armas que son de corredera, sabes, que ten a cousa para atrás para tirar delas. E pode meter o cargador completo e tal, pero se non tira da corredera e sigues, cando Non funciona, cando retomes a animación de recargar, solo tira da corredera. Buah, está guapísimo. Creo que con esta podo facer. Xa. Fijarse neso. Non era inglés, que era polaco ou ruso ou algo así. Pues vaya, que vai a preguntar a Patagonia No. de... Era inglés, home, era inglés. How do you skip the synchronization? A saber onde era. Da súa casa fijo. Ou Por no. lo que sea de Brión non A era. mellor non conoce nin o pai. Era de Brian. Mira, vou enseñar o que vos decía da corredera. Si tarda... Si entra en partida. Secure the bombs. Vale, ahora teño 31 balas. Se disparo unha e deixo de recargar, sacou o cargador, queda unha bala, a da recámara. Xa. Se empeza a recargar, Reload. vale, esta non ten corredera. Despois pillo outra arma que teña mecanismo de corredera. Pero, por exemplo, se gasto todas as balas, Ah, carallo, ten que agora meter... xantando, de verdad. Ves, ahora, meteu o cargador. Vichedes que meteu o cargador, pero non tirou da corredera para atrás. Se me poño a recargar, solo tira da corredera. Op 4 has located Está a bomb. guapísimo. Plan your defenses accordingly. 10 Vou seconds. por os selecos. Eu non me din conta diso, a verdad, macho. No, eu os datos 5 curiosos seconds tampouco. to count. Reforzáchedes onde non hai que reforzar, moi ben. Ahora, é aquí que hai que reforzar. E Non, creo non que se foi reforza. Carlita. Quiet, or I'll Pode ser, shut non? you up. Bueno, pido disculpas. Pois son. Escúchase na cota da Virgen. A min? Sí. Imposible. Frag out. Fala. Sígueseme escoitando lexos, No, ou aí que? perfecto. Ah, pois estaba no mesmo sitio. Escuito xente por aquí. Vou facer algo que non vos gusta, pero xa quito, E depois explico vos por que fago isto. Porque así podo conseguir o castle sin compralo. Necesito facelo varias veces, pero... Apajo, xente. Buah, tío. Estás ti, Inju? Sí, pero me levanto. Vale. Desde onde foi? Desde... Escaleiras. 20 de vida, me cago en Dios. Jorge xa. Claro, que é de verdad. Jodeume que flipas. Spill it. Run, but you can't hide. Que fixeron aí, mi va? Reload. Mission critical bomb diffuser
Buah. activated. One friendly operator remaining. Ally wasn't very challenging, but I found ways to have fun. Non gano nin de pau. Disable it. Buena, Davis. One on 4 remaining. Oh! Estaba 20 de vida. Ña. Porque estabas a nada de vida. Sí, non tiñas nada de vida xa. Bastante fixo. Cago en Dios. Sí, a ver. Está ben. Si non me deixaran a chiquillo, 20... sí. Buah. Que putada. Vaya, Juan, foi divertido. Ibades bala por bala. Mamá. Dios mío. Eis. Sí, toca Evi, por favor. Toca Evi. Sí, sí, molestou. Yo que de mo flipas. vista. Cabeira polo que sea. Eso justame. Ti pillada abaixo outra vez. E seguimos arriba. No, no, abaixo. Arriba ou abaixo? Abaixo. Que sí. Pasa que vou ir con escopeta, Si non... Pois facer un old school outra vez. Unha mira aí na esquiniña. Fai moito que na vexo. De feito, buah, non me podo esconder porque senón vanme reforzar os guies. Secure the bombs. Ay, Dios mío. Onde queres conectarte? Xa conectei. Carlita, podes mirar por esta trampilla, reforzarla. A que estou teño encima. Sí, espera. Todo o chaleco vou. Esta de Ainda que aquí. teño que poñer as cámaras, Bueno, a ver, dime. É menos importante as cámaras. Vouche mandar que me volvas marcar. Márcame outra vez. Bomb location. Por aí a... No, a esquerda, esta na non sei. porta. 5 seconds left. No, isto non é. Vale, sí, xa sei. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Wall secured! Un drone. Your location has been compromised. New feed active. Están aquí, Creo. Acabo de marcarche 2. Pero por que marcan en rojo, meu? De verdad non podo, caixa. Tireina. Ah, no? Carallo. Changing mags! Unha nómada. Bueno, me está identificando todo Dios aquí. Me cago en Dios, como dixeron esta habitación. Parece un pub. Reventei no tío. Ese tipo tiña que estar morto. Eu dou aquí. Roubo. Ajá.
Mira na cámara se podedes. Si, están aquí, mira, un aquí nas escaleiras, dous a tres. Tres aquí, en dous, en tres. Por onde me matou? Por a parede esta. Ah, por arriba, que cabróns. Por non reforzar, claro, esa parede había que estar reforzada. Van baixar, están baixando. Morreu un, vale. Quedan dous. Non era o que está tocado. O que está tocado é o Leon. No, o Jackal. Cuidado, Gustavo. Non marquedes en rojo, joder. Eu estou mirando as outras, pero non se ve nada. Ah, solo quedan as tres. Friendly remaining. Down to 15 seconds. Bueno, 13, se non fan algo. 10 Non seconds sei, pero left. quedou a un fío de vida. Deixou un 10 de vida. No, deste xa non Non falan. salas, home, pa que No, sale? meu. Que increíble. Que fixo, meu. Escóndete, que teñen que O que plantar quedaba eles, pa que tío. fai eso? Botamos outra, Ai, queredes? Dios A mío. última ou... Por mí, sí. Veña, va. Veña, va. Que hora é? Ah, ser as sabes 12. o que teño que A, facer? Quitarlle a comida. Que... Teño que Bueno, é igual, dentro un pouco quito ya. Unha última... Comida ao can, que mañán ten unha analítica. Pero mentras busca partida, quita yo. Claro. No. Cuarto de hora máis, cuarto de hora menos. Que lle pasaba a teu can? Volveu a salir cáncer. Hostia. Joder, pobriño. Morreron os pais este ano, o ano pasado, vamos. E agora el con cáncer. Xa Xa lle resolvo eu a quitáramos... presión, non... Espera. O sea, é a segunda vez xa con cáncer. Que putada. Sí, aparte de velliño xa A ver. Se non se estendeu moito. É o que hai, macho. Xa o can é velliño, o gar. Cantos anos ten? Os pais o pai tiña 20, a nai 19, Mima, 20 eles anos. deben ter 16 ou 17, por aí máis ou menos. Joder. Sí, Xa puxo duraron predición, moito, Garry. pero sabes, é que é moi chungo miralos deteriorarse así ao final, tío. Sí. Xa. Eso ten que ser moi jodido. O meu tuvo mal aí atrás, Potaba seguido, chegou a potar hasta 11 veces nun día. E levámoslo ao veterinario, deronnos unhas pastillas máis 3 vacunas, leva unha semana casi sin potar. Bueno, Debe ser algo que comeu, son cans ao final. Non sei que coller. Eucali. é cali vas coller. Pois a Cali, a única que hai. Ai, pero o chiste era malo, pero que non o colleras. Acabo de poñer predicción. Xa puxo eu tamén. Me matan apostando Saludo unha pa ti. cantidad de agostinos. Loterías e apuestas del Estado les agradece su participación. A min deume rabia que a partida anterior estaba o chat de testigo, fundí unha das escaleiras e non morreu. E fundino, Sí, Pero- sí, estaba a un bico. Pero é malo dese subfusil. A mí non é a primeira vez que o que sale depois na repetición non me parece exactamente o que pasou No, a min sí. cando estabas... Tocouvos algo na lotería? Joder, pero a veces dache a sensación de que pegache un par de tiros na cabeza e depois miras a repetición e non lle dache. Non compro lotería. Pola miña conta non compro lotería. Solo compro lotería si estou nun traballo o compran todos. Por presión social e rollo comítico de non vai a ser que toque se é un normal que non comprou. Pero polo demais, parece unha Sí. estafa, non sei, estafa tampouco. Pero a maioría dos anos vas a ser o listo que non perdeu os cartos comprando lotería. Estafa non é a palabra, pareceme que No, estafa non é, joder. Nadie che pon Eu unha solo pistola comprei no unha peito. vez que... incentiva a adición ao xogo, sabes? Eso non...
De feito, faloume unha vez, Bueno, xa iso faloume unha dos vez, casinos online, madre mía. iba a falar deso, faloume unha vez unha empresa para facer unha colaboración de xogos online e dixen que non. Normal, la verdad. Pagaban ben, Epa, non lle den. Ima casi matou Giri. Mira, En serio, me fixen dano. mal sitio para poñer unha mira, amigo. Carallo. The diffuser is no longer in your possession. Ah. Sin salvar o Thatcher, pero non houve fuegos. The diffuser has been secured. Reventeiche. Vou contigo, Davis. Four last operator standing. Bueno, xa así os matas a todos mellor. Yo, Mira de Cantas eso. balas tes, compañeiro? Esta é unha ligera. Pero cantas balas tes? o que flipo é como Suicidouse. mantuveche no sitio, chaval. E matouse. É unha ligera isto. Eu fago iso e fagolle uns buracos ao marco da porta que flipas. Personaje era. É Jin, a ligera de Jin é unha animalada. Capcom, mellor. Joder, que dixo eu? O joystick, amigo. Fundíchelo pa dentro. Mira como vetaron. Mi mame. É que foi unha animalada, Eu dixen, va a botar así Este hasta é que se me unha acaben máquina de as balas. coser. O tipo está aí, se saca a cabeza, morre. É moi parvo sacou a cabeza. Sabes, ve que están pasando balas, non se lle ocurre mellor cousa que que meter eu- o fusiño. Dios mío. Home, en algún momento tiñan que acabar. E o tipo pensou, non é asomar. Ala vai, clipazo. Poñe do Discord, porfis, please. Quédame peresa estirar o brazo. Medio cargador e solo métete este. Quedaríanme moi poucas balas, non sei cantas, pero 10, supoño. Sí, algo así, supoño. É que esa arma Gracias, Ana. é unha ligera, ten moitas balas. Me Pero é gusta moito o secundaria, sonido da primaria. da finca. Bum, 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 bum. Un A fojonazo. escopeta, dis? Sí, no, a ametralladora esa que ten Ah, a ligera, a sí. finca. Pero esa é moi pesada. A de Jin é unha ligera. A de Jin é unha ligera que parece un fusil de asalto. É que eso... Pouco máis unha metralleta. Abaixo. Colleron un punto. Ah, xa, xa. Oh, Non xa me escoitaba nada. parece. Capcom, pareceu. Vente, Carlita, que nos suicidamos por aquí abaixo. Xa me tirei. Menos Eu tireme por o lado que non Estaban era, facendo creo. o traballo. Seguro que estás contando Oh, balas e oh. fallou co cálculo. Merda, hai mute. Found the bomb. Bueno. Make your way to its Sí. location and defuse it. Hostia, mira, hai un bug no xogo. Teño que corregir, cando apuntas Cal? aparece o símbolo da habilidade cambia. A habilidade é este. Que dis? Ah, en Cali, ca mira de Cali. Eso non pasaba antes. Ah. Me diven polo brazo. Fojonazo.
fallei moito. Chute, finca. Vou dronear. E cando podas dar os 3 chutes seguidos. Vai salir, cuidado. Vai salir outra vez. Oh, dinlle. Dinlle no nada, Moito 3 de vida, tío. Está tamén a Zami, creo, ao final do túnel, Sí, David. sí. Nada. Ah, que pena. Debese de curar. Hai un dado, claro. Estalle respirando ao sí. micro, Carlito. No, teño lejos, imposible. Tiñe sin querer igual co dedo. Eso é máis probable. Changing mags! Este Giri que fai queimando eso, tío. Fallarlle tiros ao que ten aí á dereita. The diffuser is no longer in your possession. Non saben xogar. Down to 1 left. Tes unha Claymore, deixa na porta, meu home. Estao vendo? You Dios. have been eliminated. Oh, pois o tiña ali, E que Sí, fai? o tiña ali. É que mira como se ve o burato ese que fixo, Dios mío. Acaban de calentar unha bestia. Eu non yo vou criticar, Ala vai. Eso é. Solís, por tocar yo. Ese é mi chico. Solís. Dádelle Solís. Tómate. Ai, que non me dá... Sí. Ai, no, ao final... Hostia, planta. Que raro. lle dinlle. Sí, Isma, hai un personaje que queima os reforzos. O Maverick creo que é, non? Sí. O Maverick, un sí. soldado. ese. O do cabalo. Ou non poller eu, veña. Ala, levo eu. Leva. A ver que tal. Así Supoño que abres mal, moitos pero bueno. buracos. Jeje. Perdón. Eso non me vale, moño, porque teño xogado rankings con xente de nivel, o sea, de rango platino para arriba, o sea, platino, diamante, incluso algún campeón que xogan como se fora nivel 5. Eu non sei se a xente compra as contas, non sei que hostia fai. Comprará, están arriba. Your drone has found a bomb. Veña que gastas todas as... Algo che gastas. Deixou lle conta ao primo de 5 anos. Agollo, o como se chama. Escoitase na cota da Virgen, Carlita, ahora. Dios, fixo gastar 2 5 cargadores. seconds to insertion. Oye, pero teño micro cerca. Ahora ben. You found a bomb. Make your way to its A location. Zami and defuse gastou it. 2 Teño tamén se me cargadores. escoita respirar a mí, porque non sei como poñer xa. Great. Another $12 of ad revenue. Hai unha apnea durante toda a partida e xa está. Xa sei onde foi a mira, foi abaixo. Mira eso. Target located. Second floor.
Morriches. Nada che valeu. Estás respirando ao micro. Here comes the Joder, me cago no micro de demo. I'm reloading! The diffuser is no longer in your possession. Oh, Dios. Swapping back! Cando podes dar outro chute, Gustavo. Sí, sí. Op 4 last stop standing. The diffuser Tengo Oh! que laboratorio. Que mala suerte neses puta esquina. Si hay un ahí, ¿no? Tedes que ir, Ah, ti. está ahí donde estou Donde apuntando. estás? A de esquerda. No, no, vaite pola esquerda. Vaite pola esquerda. Por aí. Vale, sigue, sigue, sigue. Tranquila. Sigue máis. Aí nesa porta, a dereita de todo. Dentro e a dereita de todo estaba. Buena. Op 4 neutralized. Mission success. É que Perfecto. estaba escoitando. Sinceramente, eu no Madre primeiro mes... Estaba droneando. Estaba mirando as cámaras. Sinceramente, eu no primeiro mes que xoguei, cheguei a diamante. Gustou o meu Despois Maverick, baixei, se estou falando, non fales. Fora. Sinceramente, eu no primeiro mes que xoguei, cheguei a diamante. Despois baixei e estaba en platino e así. Pero porque tiña aí dos outros xogos. En canto a saber, posicioneime e todo iso fai falta moito tempo a niveles. Sí. É que este xogo para aprender a xogalo... Buenísimo. Hai que morrer moito. Carlita, tens que aprender a calar a puta boca cando os demais están falando. Meu, dixen unha palabra, Davis. Pois ahora ninguna. Por contestona. Free Carlita. Gústame que teño sonido porque ahora xa sei se a botaches ou non. Sí, é que ahora está sonando. Ai, Dios mío. Ves, a protestar outra vez? Que queres, a 90? No, meu. Mira, xa teño o botón en desconectar. Se fago así, xa se che dá. Entonces deixo o ratón aí, co clic en desconectar, e se falas é solamente... Tric. Carallo, mira como aprendeu que calou a boquinha. Que te domina con un dedito. hai que domesticala. Que comes, chocolate? Protect the bomb. No, eran os croissants. Estaba pensando bolsa. Ojo buraco aquí. Aí non se Esta reforza, vai Gustavo. enteira ou Aí non? non se reforza. Justo aí, non. Vale. Buraco entón. Sí, Buraco entón. sí, sí. Bomb location. Anita, pero E o resto? Sí. O resto do reforce xa é máis importante. Insertion. Vale, vale. 5 seconds. Perdón. Op 4 has located a bomb. Engage. Muiño, sabes o que vexo viable? Mira aquel. Trabouseme, tío. Trabouseme na puta porta. Ubisoft, repara os putos xogos. Onde morreches? Na porta de Príncipe. No, no. No.
Quería interrogar Dios, que o pariu. de primeiras, pero despois quería matalo. E non sei por qué, é como que se quedou bugueado e non me deixou facer nada. Ah, vale, que está... Está plantando eco. Pa que tes o eco? Sí, Que xente nos toca. Critical bomb diffuser activated. One friendly remaining. onde vai? Por este lado, animal? Onde vai? Este tipo en vez de subir de nivel resta niveles. Mission failed. All No, friendly. es Mochazo, es negativo. Mochazo. Eu quero atacar, non defender. Ti has de facer o que che toque. Pois atacar é máis jodido, A ver. Xa, pero antes con Maverick liei que flipas. De feito, son as únicas kills que fixen. No, cabe. Abaixo? No, arriba. Arriba, arriba. Non Bueno, dale sei. lle abaixo, sí. Eu non. É que... Tema para baixo Oh. non é o da mesa, este non é verdad. Ou bueno, para arriba. Vou Dalle para levar arriba. o smoke. Vale. É tan malo como a min e eu xoguei 3 días. Que barbaridade que huir. Día 2 xa, como se acerca o 2027? Xa, chaval. Hostia, que son as 12. Sí. Xa se pode acercar o É día 2028 2. é cando Quedan volvo 10 días definitivo para para o meu Galicia. cumple. Ahora non sei que dixo o Davis. É que estou... Nada, mellor calo. Secure the bombs. Pois os chalecos o meu amigo. Está aí parado. Be Chacho, advised, a bomb location has been compromised. chacho, chalecos. Marcha. Veña, chao. Onde están os chalecos, Gustavo? Porque eu non os vexo. O quitou o operador o tipo ese. Pero puxo chalecos. No, Down to 5 seconds. You were hiding those. Bomb located by Op 4. Xa está, arreglado. Cando hai un problema, arréglase cunha bala. ai morreu. Non, matei. Mala suerte. Bueno, sí, morreu. Faleceu. Ventana. Un é o culpable da súa morte. Vaime querer un Morreu. baneo. Vaime querer un baneo de Ubisoft. Estou no vendo. New magazine. Cago en Dios. I'm reloading. Reloading on ammo. Dous, tío, que teñen que ir de dous en dous. Swapping.
Este ten unha bola e non lle Meu. lanza. O chisme este aquí. Gustavo, se podes vir, bueno, digo, pero se podes. Onde estás? Aquí, detrás túa. Morro. Sí. Vou. Cuidado que hai un tipo Tens que aí. agacharte. Mi mae mata, ainda por riba de cabeza. Están detrás, Carlita. A One ver. friendly operator remaining. Tamén había un aí. Pero Con esa que non- escopeta desde aí, Gustavo, repito. Xa. Op 4, Buah. last Xa, pero ese Tes morreu. puta sorte, ese tendría que estar a 5 de vida. Claro, que tirei antes. Non sei, caiu. Que sorte. Sí. Na vida é mellor ter suerte que ser bo. Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds. 5 seconds left. Está plantando, tens que ir. Op 4 has deployed a diffuser. You No, need to izquierda. Onde noutra, non? Claro. Está a dereita. Buena. Deixeno moi jodido, Ahora sí, ganases. Ve, vai, non che vai matar. Corre, xa está morto. Mata-o rápido. Desactiva. located. Desactiva Protect the bomba. bombs and disable the diffuser. Bueno. Vale. Friendly destroy the diffuser. Cuidado, Successful. Outro, se non o chego a tumbar eu, non o matabas, Pois posiblemente, no. É que seguramente esa distancia fixécheslle 5 de vida ou así, de daño. Ou 20, que igual 20 me parece moito. Sí, porque o primeiro que peguei a este último co cartucho metenlle un bo fogonazo e non morreu. De máis cerca, claro. Sí, pero que non morreu ainda así a primeira. Maestro. Ahora sí, abaixo. Mira non hai, non? Joder, que un día me mira aquí. Está para facerlle raid despois. Os copos este parece difícil de manejar, non? A que te Escopos, refieres? A dis. habilidade? Sí. No, o sea, tens que saber como usala, en que momento cambiarte. No, é que me tocou outro día nun do sobre. Cambias de golpe dun sitio a outro co robot. Escopos. Tes dous robots e cando Xa. empezas a controlar un, deixas de controlar o outro. Os robots disparan ou que? Sí, claro, pero só podes controlar unha vez. Eres ti os dous robots. Xa, entendo. Para moverse rápido polo mapa cunde, porque deixas un sitio e outro no outro, teletransportas. Iso para xente que controle. Bueno, vou facer un buraquiño aquí. O igual non era o buraquiño aquí. Estes dous E outro tempos- aquí. Estes dous tempos aquí son old school. Onde en garaje, Eu non? penso Sí. que aí está ben. Op 4 has located Eu a sempre bomb. poño Ready aí, for sempre que assault. podo hasta... Non se ve, é que non se ve. Claro. Boas trampillas, que si non 10 olvidas. seconds left. 8 Down reforzos, to 5 seconds. Solo puxen eu. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. When the time comes, don't miss. Stick to the plan. Non vai vir nadie por aquí. Bueno, sí, igual sí. Dispatching grenade!
Viron os cepos. Que putada. Allí me tinge pero pouquiño. Buah. A ver. Están droneando. Tiene vestíbulo. Aquí a tu espalda por... Op 4, last operator standing. Ahí. Buah. Friendly's victorious. Boa. Hostiles eliminated. Acordaste do xogo aquel que Boísima. decidía se a xente estaba infectada era zombie. Sí, acordo. Sai o xogo completo. Papers, Please, non. Sí, era ese. Non me gustaba moito, verdad? O sea, gustoume, pero non teño paciencia para ese tipo de xogos. A mí o único que me fixera risa dese xogo fora cando mataras a tipa, sin querer ca pistola. Xa. Bueno, pois veño ahora, vou facer un raid. Que o clip, Dios mío. É que aparte a tipa caeu e ti. Ah, vale, chao, chat. Acordo. Jiji. Chao, rapaces. Feliz ano a todos. Veño ahora. Vale, vamos a facer un raid. A ver quen está. Sí, o chaval este. Bueno, chaval. Raid. Pasadevos a saludar da miña parte. E nada, mañán é viernes, mas... Sí, mañá faría stream. Veña, boas noites, señores. Un saludo. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from